Moi ben, vai a comezar o pleno. Moi ben, comenzamos dando benvida a todos ca sesión plenaria do día de hoxe. Punto primeiro, señor secretario. Aprobación se procede da ata da sesión ordinaria celebrada o día 30 de setembro de 2014. Unha cuestión sobre acta, non? Non? Pois apróbase por unanimidade. Siguiente punto. Comisión de Cooperación e Asistencia aos Concellos. Asunto número 2, proposta en relación coa solicitude do Concello de Chantada sobre a aplicación de remanentes do Plan do Cano. Intervir nesta cuestión ou non hai intervención? Moi ben. Entón, pasamos a votación. Votas a favor desta proposta? Sí. Pois tamén aprobado este segundo punto por unanimidade. Punto terceiro. Moción do Grupo Provincial Socialista exixindo ao Goberno a modificación do decreto do paquete lácteo e instando ao Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente a desenvolver un plan coas comunidades autónomas que armonice a xestión da cota láctea. Por parte do Grupo... Presidente. Moi bons días a todos. Gracias, señor presidente. Vamos a debatir sobre un tema de capital importancia para a provincia de Lugo e para o medio rural de Galicia en xeral. O prezo que se paga aos produtores de leite volveu a baixar e en Galicia volve a estar por debaixo da media estatal. Isto non é casualidade e débese fundamentalmente á volatilidade do mercado, á falta de medidas estruturais que o atallen e a ausencia dunha acción política que se tome en serio e con contundencia este sector cun peso económico nada desprezable. No momento en que os prezos se semellaban aos do resto de Europa, non se adoptaron as medidas políticas e normativas necesarias para protexer os produtores no momento en que as condicións de mercado internacional non fosen tan favorables. E ese momento chegou. Pero non chegou só, pois hai que engadir que está moi preto o momento no que desaparecerán as cotas lácteas, enfrontándose así o sector lácteo á novedosa situación de saír do sistema de cotas, dado que dende Europa se promove un sistema de libre mercado puro onde se pode producir o que se queira sen multas por exceso de produción. O que, dito así, pode parecer incluso positivo e unha oportunidade, se non fose pola ameaza de afectar directamente ao precio que se paga ao produtor nun novo escenario de competencia para as explotacións españolas, que chegan a ese momento carentes de instrumentos reguladores efectivos e menos apoiadas pola PAC que as doutros países como Francia, o que nos leva a un panorama claro no que os gandeiros españois afrontan o novo sistema sendo menos competitivos e non pola súa capacidade de produción en términos cualitativos ou cuantitativos, senón precisamente por esa falta de regulación que protexe aos produtores e organice o sector lácteo en todos os seus niveis e a unha política de axudas que sirva para axudar a quen realmente produce, xera emprego e necesita dos recursos obtidos da súa explotación para vivir. A futura liberalización do sistema súmanse outros factores que dificultan saber como vai responder o mercado. Os contratos do denominado paquete lácteo non teñen duración obrigatoria e os produtores temen que se van a asinar só ata o 31 de marzo, non garantindo a obrigatoriedade de recollida nin prezo fixado no sistema de libre mercado puro. É aí onde deberían estar os gobernos competentes dando seguridade e establecendo mecanismos que proporcionen garantías e escenarios claros sobre os que actuar os produtores. Por outro lado, a supertaxa penaliza os gandeiros que produzan máis leite do que poden comercializar por cota. Dende abril de 2014, a produción leiteira disparouse e o Goberno manifestouse o seu temor a que en España se producise máis leite da cota que ten asignada. Estima o Goberno que a multa por exceso para España podería supoñer 75 millóns de euros, dos que 37 corresponderían a Galicia e máis de 15 á provincia de Lugo. A multa por exceso de produción sería de 27 céntimos por litro que se supere a cuota, estimándose que podería chegar a multa por explotación a unha media de 4.000 euros. O sector leiteiro é un piar central na economía de Lugo. Este sector emprega na provincia de Lugo máis de 30.000 persoas directa ou indirectamente. A nosa provincia ingresa só coa venda de leite 230 millóns de euros ao ano.
Estes breves datos son o suficientemente contundentes para amosar o vital que é este sector para a nosa provincia e para que, dende a Deputación de Lugo, continuemos sumando esforzos para mellorar as condicións de mercado para os produtores, con iniciativas políticas e tamén con accións concretas como o Centro de Recría ou o Programa de Incorporación de Terras Abandoadas á superficie productiva das explotacións. Por iso, no noso apoio constante ao rural, aos gandeiros e agricultores na provincia de Lugo, traemos este asunto que non admite demora nin mirar para outro lado ao pleno. Nun momento no que os produtores de leite, como dicíamos, camiñan cara a un preocupante escenario de incerteza no que temos que apoiar o compromiso político de defender os gandeiros. A primeira medida que consideramos básica é a modificación do decreto do paquete lácteo, para que a 1 de xaneiro os contratos entre produtor e industria teñan unha duración mínima de 1 ano. Por outro lado, é imprescindible regular a negociación entre produtor e industria, evitando prácticas abusivas e instaurando a figura do mediador que, en caso de non haber acordo, fixe o precio comercial de intercambio e teña capacidade para sancionar a industria que fixe prezos de xeito unilateral ou non respete os pactados. En terceiro lugar, creemos que neste escenario de liberalización do mercado, os contratos deben garantir como mínimo a recollida do volume producido na campaña 2014-2015, máis os incrementos pactados. Somos un Estado deficitario en canto a consumo e produción se refire, o que nun comportamento lóxico do mercado significa que o consumo interno sería capaz de asumir a produción completa. Non obstante, é doado pensar que se non se garante a recollida, a industria comprará o leite aos grandes produtores intensivos en detrimento das explotacións máis peores ou con peor accesibilidade, o que prexudicaría a Lugo e a Ourense fundamentalmente. Por último, pedimos ao Goberno de Galicia e ao seu presidente Feijóo que habiliten nos orzamentos do 2015 fondos para poñer en produción a metade das terras baldías. Calcúlase que máis de 400.000 hectáreas para favorecer o abaratamento de custes de produción e ampliando a marxe de beneficio dos produtores, así como medidas para desincentivar e prohibir a actividade forestal en terras agrarias. Gustaríame que neste asunto fósemos capaces de acadar a unanimidade na proposta de medidas cheas de sentido común que só perseguen protexer os produtores neste novo marco que se aveciña no que se ven a liberalización do mercado. Pode ser unha oportunidade de medrar en volume de produción, non está tan claro que o sexa en volume de negocio ou atoparse o produtor nunha situación permanente de debilidade fronte á industria á hora da negociación. Nesta primeira intervención. Moi ben, iba a dicir que tiña que ir rematando. Moi ben. Por parte do BNG, do Mario Outeiro. Moitas grazas, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Quixera felicitar ao Grupo Provincial Socialista por traer hoxe ao Pleno unha moción tan acaída e trascendental para o sector lácteo galego no que a provincia de Lugo, dende logo, que é punta de lanza. Un sector no que, como vostedes din, están suxeitos á volatilidade do prezo do leite pola ausencia de acción política dos distintos gobernos, tanto da Xunta de Galiza como do Goberno do Estado. Un abandono do noso sector primario que vén de vello, xa que o Goberno do Estado sempre preferiu loitar pola horta do Mediterráneo ou polas oliveiras do sur que pola gandaría galega. Un claro exemplo delo foi o señor Cañete, que como premio á súa magnífica xestión no Ministerio de Agricultura foi destinado como comisario de Enerxía e Cambio Climático. Agardo, por certo, que neste último punto teña máis acerto e teña máis criterio que o primo de Rajoy. Un señor, o señor Miguel Arias Cañete, que presenta como folla de servizos a súa negociación en contra do sector agrogandeiro galego, ao que fixo perder 300 millóns de euros para o desenvolvemento rural. Outra das grandes apostas polo sector lácteo por parte do Partido Popular, dende que chegou á Xunta de Galiza no ano 2009, foi Alimentos Lácteos, un gran fracaso que deixou unha chea de mortos polas cunetas. É dicir, 1.000 gandeiros de toda Galiza afectados por impagos, unha cooperativa de referencia na Terra Chá con Bogan Cobre en concurso de acreedores, 9 millóns de euros de débedas, 7 millóns de euros que puxemos todas e todos os galegos a través de Xes Galiza, un longo etcétera. A instancias de Fruga, con o apoio de todos os grupos da oposición, solicitouse unha comisión de investigación para esclarecer o acontecido
favorecido, máis o voto en contra do Partido Popular fixo declinar esta tentativa. Neste caso, o premio pola magnífica xestión do señor Juárez en alimentos lácteos foi ser delegado do Goberno posteriormente, na actualidade enviado á Embaixada chinesa. Moi intelixentes dentro do Partido Popular afastan ao estranxeiro as ovellas negras para que non dean problemas aquí. Un escenario ao que, como dicía Álvaro, hai que sumar o fin das cotas lácteas en 2015. A este respecto, o Bloque xa pediu hai uns meses en Bruxelas a creación dun fondo lácteo para compensar a forte inversión realizada polas explotacións para mercar cota e adaptarse ao escenario que agora cambia. Os gandeiros galegos gastaron nos últimos anos 150 millóns de euros para comprar cota láctea e poder producir, e agora van ver como toda esta inversión non serviu para nada, polo que este gasto debería ser compensado. Mais co fin de mellorar a efectividade da moción e dun xeito totalmente construtivo, xa que anunciamos que, pese a que non sexan aceptadas as modificacións, o meu grupo vai a votar a favor da moción, o BNG presenta as seguintes emendas de engádega. Instar ao Goberno do Estado a modificar a legislación para permitir que no chamado paquete lácteo se poidan introducir mecanismos para que na negociación dos contratos entre gandeiros e industrias ou primeiros compradores a fixación dos prezos se poida realizar en base á indexación dos custes de produción e a garantía dunha remuneración xusta do traballo dos gandeiros. Instalo tamén a SEMADE para que permita que o Goberno galego poida crear un órgano interprofesional con participación de todos os implicados na cadea productiva e produtora e da Administración no que acadar pactos en relación co sector e que actúe como garante do seu cumprimento e con potestade sancionadora ante o seu incumprimento, prezos, dumping, duración dos contratos, etc. En canto ao escenario de finalización de cotas lácteas, apuntamos o seguinte: instar ao Goberno do Estado para que negocie ante a Unión Europea que ante o escenario de desaparición, de continxentación da produción da próxima campaña se flexibilicen os criterios de aterraxe suave, sobre todo nos países como Galiza, que parten dunha situación discriminatoria na asignación de cotas e que en calquera caso se garanta que non haberá sancións por sobreproducción. Instar a Xunta que adopte con carácter urxente medidas efectivas para ampliar a base territorial das explotacións, dotando de máis medios o Banco de Terras para o seu efectivo funcionamento, para que estas poidan reducir os custes da alimentación do gando e, por último, instar a Xunta a que modifique radicalmente a súa proposta de PDR, de Plan de Desenvolvemento Rural, orientado á utilización dos fondos FEADER para facilitar a previvencia do sector lácteo, primando as liñas de ampliación da base territorial das explotacións e as orientadas ao desenvolvemento e posta en marcha de iniciativas de transformación e comercialización de derivados lácteos e produtos diferenciados. Nesta primeira intervención, máis nada, moitas grazas. Moitas gracias a vostede. Por parte do Partido Popular? Sí. Sí. Bo día a todos. Coincidindo en moitos dos aspectos da primeira exposición do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, sobre todo no que atinxe a preocupación por este sector e a preocupación polo escenario que se nos presenta coa desaparición das cuotas lácteas a partir do ano 2015. Sí que é importante, porque sí que reflexa a preocupación destas forzas políticas que me antecederon do uso da palabra co sector, o escenario que neste momento de debate e de votación temos en riba da mesa. Un Partido Socialista que rexistra unha moción e que se nos fai entrega no último minuto e segundo, como é de costume, unha enmenda en donde na propia sesión plenaria o propio Partido Socialista, asinante desta enmenda, cambia o título porque parece ser que se equivocou, en vez de exixir ao Goberno a modificación do decreto, exixe a Xunta que lidere. Aquí vemos que realmente, como a sempre, a preocupación non é do sector, é a do sector, é a preocupación de ter un titular político. E despois, se todavía non estaba a cousa complicada, o Bloque Nacionalista Galego, que non asina esta proposta, presenta unha emenda de contido, como mínimo gráficamente, bastante abundante, para que na sesión plenaria todos cheguemos a un acordo. Que probablemente hasta intentemos chegar, porque a marxe destas discusións políticas
que estamos moi acostumbrados desde o Partido Popular a que esta institución non sexa un foro de debate para defender as preocupacións dos nosos veciños da provincia, senón por falar de Juárez ou instar a Xunta ou ao Goberno, dependendo a que nos guste máis, sacar o titular político. Dito iso, a Xunta de Galicia está traballando para mellorar as ferramentas, as normativas e as económicas que aseguren esa fortaleza negociadora e unha axeitada construción de prezos que, sen dúbida, tanto no sector gandeiro, no forestal ou no agrario, pois son imprescindibles para a nosa economía, sobre todo na nosa provincia, e tamén eses elementos orzamentarios. Nesa línea iba a nosa emenda, que está rexistrada e que vostedes terán copia. Pero, aínda así, como pode ser que non esteñan de acordo en aceptarnos a nosa emenda, e como o prioritario para o grupo que represento é trasladarlles un mensaxe claro aos gandeiros de cal é a postura deste grupo político que coincide co Goberno do Estado, que coincide co Goberno da Xunta de Galicia. Temos que decir que estamos a favor de que se modifique o decreto que desenvolve o paquete lácteo para que regule realmente as relacións contractuais. É dicir, o que vostedes expoñen no punto 1 goza do noso voto favorable e o noso apoio. Tamén, por suposto, do punto 3, en donde se solicita que a duración mínima dos contratos sexa dun ano e que se garanta a recollida de todo o leite producido nesta campaña. Eses dous aspectos desta proposta teñen o noso apoio indiscutible, que evidentemente non queda reducido a nosa intervención aquí. Trasladámoslle ese mensaxe de traballo aos nosos gandeiros de que, aínda que os prezos temos que recoñecer que son mellores que nos últimos anos, de feito, experimentouse unha subida dun 18,5% dende xullo do ano 2012, e, a pesar de que temos que poñer en valor que se adoptaron medidas estruturais dende o ano 2009 en Galicia para mellorar a competitividade das explotacións, para mellorar a base territorial das explotacións, a Lei de Montes, próximamente a Lei de Mellora de Estructura Territorial Agraria e a Inclusión de Terreos de Propiedade Descoñecida, mellorar a estructura comercial, sen dúbida un piar fundamental para que as explotacións sexan competitivas, e tamén destacar o que se conseguiu nas negociacións da política agraria común, que entendemos que foi especialmente favorable para o noso lácteo. Concretamente, máis de 321 millóns son en exclusividade para o noso vacún. A maiores diso, temos que pedirlle ao Ministerio, por suposto, que siga axudando a fortalecer o noso sector lácteo. Non é a Xunta de Galicia, precisamente, a comunidade autónoma que menos o solicite, e así o recoñecen en outras comunidades autónomas. Creemos, ademais, que o Goberno de España fixo en poucos meses moito máis que outros fixeron en anos, pero, aínda así, e como insisto, temos que facer un esforzo a pesares das súas intervencións, a pesares das súas descoordinacións e a pesares desas xogadas de último minuto para cambiar titulares, pero non realmente para facer chegar a quen ten a capacidade de decisión as preocupacións do noso sector. A pesar de todo iso, insisto, este grupo que lle fala está en total sintonía cas principales preocupacións. Ignoremos os matices de forma que enunciei. E dito iso, se vostedes aceptan a votación por puntos, anunciolles, como lles dixen xa, que os puntos máis importantes desta iniciativa, que son o 1 e o 3, dende o noso criterio, terían o voto favorable. Incluso podemos estar máis ou menos receptivos a ter un apoio ao punto 2. No punto 4, en donde piden que se destine unha partida suficiente para poñer a disposición dos gandeiros de leite este ano ás terras abandonadas, é probable que nos fixeran falta os orzamentos todos que ten a comunidade autónoma neste momento, porque non é un traballo doado. Vostedes, e aquí puntualizo máis na xestión do Bloque Nacionalista Galego, que durante 4 anos xestionou o medio rural na nosa comunidade autónoma, e sabe que os dereitos á propiedade na nosa terra, pois, sen dúbida, ten un sentimento moi intenso e co que evidentemente hai que respetar, e non é fácil traballar na línea do que tan ambiciosa do que propón esta moción.
Invitámolos, por suposto, ao diálogo, porque o primeiro é o sector primario e sabemos que tanto a Xunta de Galicia como o Goberno de España está traballando nestas iniciativas. Moi ben. Ordenar un pouco o debate, que sepan os señores e señoras diputados que non hai votación por puntos, e que, por tanto, para iso están as enmendas, para matizar, se alguén quere, algunha cuestión. Por tanto, para ordenar o debate o que sepan os grupos cal é a situación. Segundo turno, don Álvaro Santos Ramos, en nombre do grupo propoñente, que é o Grupo Socialista. 3 minutos. Moitas gracias. Bueno, en canto ás enmendas, por ir concretando e clarificando, en canto a emenda do BNG non vai a ser aceptada porque a filosofía da emenda é precisamente a que nos propoñemos na nosa moción, na nosa proposta de acordo, igual utilizando outra terminoloxía, pero co mismo fin, non, que realmente se atalle normativamente e con mecanismos non arbitrarios, senón de regulación concretos a negociación entre produtores e gandeiros, entre industria e produtores, e que tamén aos gandeiros se lles garanta que pode ser un medio de vida rentable no que, a través da súa produción, obteñan os ingresos suficientes para desenvolver a súa vida no medio rural. En canto ás enmendas do PP, non son aceptables, porque se na súa exposición que acaba de facer recoñece que hai que actuar, non pode presentar unhas enmendas na que pouco máis hai que aplaudir o que está facendo o Goberno central ou o Goberno da Xunta en esta materia. Non? É dicir, esas enmendas son inadmisibles. O modelo, o planteamiento, a regulación que está agora mesmo vixente, que vostedes impulsaron, non funciona e é o que leva a esta situación de ameaza, a esta situación de risco e de incerteza ao sector gandeiro, ao sector leiteiro na provincia de Lugo e en Galicia. Non nos acuse de buscar titulares e de non falar de asuntos de importancia, porque estalle sacando vostede importancia desa maneira aos 30.000 postos de traballo que xera direta ou indirectamente o sector lácteo na provincia de Lugo. Estalle restando importancia tamén aos 230 millóns de euros que inxetan a economía da provincia de Lugo ese sector, señora Candia. Creo que é suficientemente importante para debatilo en este foro, en este pleno, en calquera outro ámbito de discusión, de debate, de negociación política, porque é fundamental para a provincia de Lugo o sector gandeiro e o medio rural. E o sector lácteo, en concreto, ten cifras que arroxan precisamente ese valor, esa importancia que deben ter. Insistimos, bueno, non cabe a votación por puntos, pero tamén nos preocupa ou nos despista que estén de acordo co punto 1 e co punto 3, non, de que a duración mínima dos contratos sexa dun ano e que se modifique o decreto que desenvolve o paquete lácteo, pero que non teñan capacidade con contundencia de apoiar que se introduzca a figura do mediador que poida actuar entre a industria poderosa e o gandeiro débil nun sistema de mercado absolutamente liberalizado. Ese é o punto 2. Entendemos que se quere protexer o gandeiro, principalmente de quen hai que protexelo e de quen, na súa posición de poder, vai a poñerlle o precio que considere ou as condicións de venta que considere pois na súa comercialización e no ámbito da negociación comercial e económica. Tamén nos extraña que non sean capaces de dar un paso e dicir, oiga, pois a Xunta de Galicia que destine os fondos necesarios para atallar outro dos grandes problemas que xa non ten que ver coa propia comercialización, senón cos custes de produción das explotacións. Ten que ir rematando. O maior problema que teñen as explotacións é a falta de base territorial na que producir para abaratar os seus custes e obter maior rentabilidade, maior sustentabilidade para a propia explotación e para o territorio e maiores garantías de beneficio e de posibilidades de continuar. Por iso, non admitimos as enmendas e resúltanos, cando menos, un pouco sospeitoso a súa postura no apoio a diferentes puntos e outros que son claros e contundentes, pois esa salida de perfil ou de directamente non apoialo nin tan siquiera avalialo. Ten que acabar. Señor Outeiro, 3 minutos máximo. Sí, bueno, non sei moi ben a que se refire a voceiro do Partido Popular cando di que as emendas do BNG non están asinadas. Despois tamén sí que comparto que efectivamente todos os galegos temos un fondo apego á terra, non? Ese é un sentido que vostedes tamén o saben e que vostedes tamén explotaron
na campaña electoral do 2009, cando inzaron as rúas de voandeiras nas que se dicía que o Bloque Nacionalista Galego quería expropiarlles as terras aos gandeiros a través desa ferramenta que é o Banco de Terras, unha ferramenta que vostedes non eliminaron, pero que teñen aí medio fraca por inanición. Creo tamén que a moción do Grupo Provincial Socialista parte da asunción de que a lei chamada da cadea alimentaria é un marco suficiente para dar solución á indefensión dos gandeiros. Porén, nós sempre defendemos que toda vez que impide a verdadeira negociación de prezos e o establecemento da indexación destes en función de custes de produción e de establecer unha remuneración xusta para os gandeiros seguiría a ser insuficiente. Por ese motivo, instamos a modificar a fondo ese marco legal. É certo que os mecanismos que aí se establecen axudarían a que non fose tan abusiva a posición da industria, pero, tendo en conta o seu grado de concentración, creemos que seguiría a permitir a impedir unha verdadeira negociación colectiva. Outro asunto é o que se refire ao punto 4 da moción. Actualmente, como ben falamos, última campaña con cotas en la que en toda Europa se está producindo un incremento da produción. Os gandeiros galegos están a estas alturas producindo por encima da cota asignada. De seguir así, ao final da campaña, abril, veríanse sometidos a unha sanción, a supertaxa, a razón de 27 céntimos por kilo excedido, que sería, dende logo, millonaria. E, por suposto, lastraría moi gravemente a súa posición ante ese novo escenario que se inicia en abril do ano que ven, de libre mercado no sector e con dificultades para competir con outros gandeiros. Unha dificultade que se engadiría ás xa existentes vinculadas á falta da base territorial para abaratar custes, xa que vai haber máis oferta, polo que se vai a producir un axuste no prezo e imprescindible que poidan competir tamén neste ámbito. E tamén a ausencia dunha industria transformadora propia e o gran control que a francesa ten sobre a nosa produción. Se alguén o descoñece, a aterraxe suave que mencionaba anteriormente, o que mencionaba nas emendas, é ese mecanismo da Unión Europea que autoriza dende 2009 o incremento progresivo dese 1% anual da produción de leite ata a desaparición das cotas. Está claro que os países grandes produtores que sempre tiveron cota suficiente non precisan para que as súas explotacións poidan competir nos escenarios en cotas seguir incrementando moito máis, nin teñen tanta capacidade, pero en Galiza, onde somos deficitarios, sí. En canto ao tema da transformación, o PDR é posiblemente a última oportunidade para ter moitos recursos que se poderían destinar a crear unha rede de pequenas industrias de transformación que fagan aos gandeiros menos dependentes da gran industria e que permita avanzar en non comercializar non só leite líquido, de escaso valor engadido, e que os propios gandeiros se beneficien da cadea de valor do leite. Moitas grazas. Ben, por parte do Partido Popular, segundo turno, 3 minutos máximo. Mire, señor Santos, a importancia que ten este sector para nosotros xa lle deixei patente na primeira intervención, ignorando moitos comentarios que, dende logo, absorberían todo o debate porque están moi pouco fundamentados e tería moitísimo que contrastarlle. A importancia demostra vostede cando se emenda a sí mesmo porque nin se para a escribila antes de registrala, que ten que corrixirse e enmendar o que fixo vostede mesmo. Iso é a importancia que lle dá usted a este sector e a este asunto. Pero, aínda así, quixen esforzarme, ao mellor non o conseguín, en trasladarlle un mensaxe aos nosos gandeiros en que estamos de acordo, como lle decía, nos puntos que lle enumerei. Non estamos de acordo no punto 4, porque decir que nos vamos a comprometer ou instar a Xunta de Galicia a comprometerse a arranxar a metade das terras baleiras da nosa comunidade autónoma é unha falacia, porque vostede sabe como a min que iso é imposible, porque os dereitos dos propietarios hai que respetalos. E xurídicamente é imposible comprometernos no ano 2015, por moito orzamento que tuveramos, a dicirlle aos gandeiros que se llevan a poñer a súa disposición a metade das terras baleiras. Vostede sabe que iso é imposible como a min. Independentemente de que a base territorial nas explotacións segue sendo algo a mellorar, aínda que se incrementou. Creo que, con datos en riba da mesa, estamos nun incremento dende o ano 2001 dun 284%, pero aínda así é insuficiente. Pero comprometernos a isto é mentir, franca e llanamente. A maiores diso, o título da súa moción, o segundo título, o que vostede corrixe,
Estalle pedindo a Galicia o que xa lle recoñecen os seus fora. Non lle dizo o Partido Popular. Os seus homólogos, concretamente en Cantabria, e remítome a actas de sesións parlamentarias, unha deputada, concretamente a señora Ana Isabel Méndez Sainz Maza, con apellido complexo, sinalou o pasado 24 de setembro do 2012, durante un debate parlamentario, a seguinte afirmación, que está recollida nunha acta dunha sesión ordinaria. Ha sido Galicia quien ha denunciado públicamente y valientemente la reducción constante e intencionada de los precios de la leche. Ha sido Galicia quien ha pintado por fin negro sobre blanco el verdadero problema que tienen nuestros ganaderos. Es Galicia quien lidera esta lucha. A Galicia se le oye. A Cantabria, dice ela, ni se le oye ni se le espera. Iso é unha percepción con certo subxectivismo, pero moi clara, dunha persoa que representa o seu mesmo partido político. Iso é o que vostede pide, que Galicia lidere, o que outros xa lle están recoñecendo. A maiores diso, pareceme moi gráfico que non se acepte a votación por puntos, que xa lle adverteu o presidente antes de que vostede tomara uso da palabra, porque ese presidente tan transparente, ahora que falamos disso, ten que ir acabando. Pois, evidentemente, se lle marca as pautas, non vai a ser, porque lle estaba dicindo que lle apoiaba o 90% da súa iniciativa. Seguiremos traballando polos gandeiros, a pesar de vostedes, e seguiremos traballando na liña do que estamos a facer, que está, dende logo, o sector primario na nosa provincia na primeira lista de prioridades, a marxe de que e tampouco lle vamos a votar en contra, se non acepta antes de votar algo que non poidamos cumplir, que únicamente o punto 4 este grupo absterase. Moi ben, pois moitas gracias. Último turno para o señor Santos Ramos, propoñente da moción. Moitas gracias. Mire, señora Candia, unha cousa é a proxección no tempo da transformación real do territorio, outra cousa é que se habiliten os mecanismos e o orzamento necesario para facelo, que do que vostedes están en contra, de que haxe esa acción política de poñerse a traballar en serio sobre elo. Non estamos pedindo somente que se millore o banco de terras que vostedes aparcaron porque non lles gustaba a filosofía. Non é unha cuestión de propiedade da terra, é unha cuestión de xestión da explotación e do aproveitamento dos recursos territoriais que ten o noso país. É simplemente esa cuestión, non trate de confundir e non trate de dicir que Galicia lidera, que Galicia denuncia. Galicia fará evidente ou mandará unha nota de prensa dicindo que sí, que a industria abusa, pero non actúa. O que estamos pedindo son actuacións, non denuncias, actuacións para evitar esa situación. Ese é o punto que vostede non estaba de acordo en votar. A figura do mediador, a figura do interlocutor, o que poida sancionar e o que poida fixar precios que garantan aos gandeiros que poden vivir da gandería. E non se preocupe, señora Candia, que vostedes seguirán traballando ou non, pero o que está claro é que os gandeiros tamén van a seguir traballando pese a vostedes. Moitas gracias. Non se aceptan, por tanto, as enmendas, non? Moi ben, pois vamos a proceder á votación deste punto sobre un problema, evidentemente, un grave problema para a nosa provincia e para Galicia en xeral, non? A situación dos gandeiros e o precio final que polo produto do leite se paga por parte das empresas. Votos a favor da proposta socialista en relación con instar a Xunta de Galicia a que lidere esa política de loita en favor dos gandeiros. Votos a favor. Son 12 votos a favor. Votos en contra. Votos en contra, abstencións, 11 abstencións. Por tanto, moción aprobada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 4, moción do Grupo Provincial Socialista instando a Xunta de Galicia a colaborar para converter o Miradoiro de Mondoñedo en albergue público de peregrinos. Moi ben, por parte do Grupo Socialista ten a palabra doña Lara Méndez. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Pois a proposta que trae o Grupo Socialista a este pleno no día de hoxe ten un obxectivo claro, que é converter o Mirador nun albergue público, con unha finalidade tamén moi clara e moi sinxela, aumentar a capacidade de aloxamento que ofrece o Camiño de Santiago, que en moitos casos é insuficiente. Todos somos coñecedores da importancia que ten o Camiño
este patrimonio da humanidade sirve como gran reclamo, como gran afluencia de visitantes. É un dos maiores reclamos que pode ter Galicia e tamén ao seu paso pola provincia de Lugo, aparte de outros, evidentemente, atractivos que pode ter a provincia, como gastronomía, paisaxe, historia, calidade dos areales, etc. A día de hoxe temos a gran sorte a provincia de Lugo de contar con 3 camiños que transcurren na nosa provincia en máis de 800 kilómetros. Temos outros 2 potenciales, que é o camiño de inverno e o camiño do mar, polo que tamén estamos a traballar para buscar a súa oficialización. E a Deputación, dentro das súas posibilidades, sin ter as competencias propias, intenta fomentar na súa posibilidade os camiños existentes e os dous que buscamos a oficialización. É un turismo, ademais, importante porque é un turismo desestacionalizado, que vai de xaneiro a diciembre, ao longo de todo o ano, importante para fomentar tamén a economía local ao longo de todo o ano, ainda que existen, evidentemente, picos estacionais, centrándose estes na época estival. É un motor económico dos concellos polos que discurre, isto é indudable, pero tamén polos concellos limítrofes e polas comarcas que o collen. En este caso concreto, Camiño do Norte, polo seu transcurso na comarca da Mariña, ten 40 kilómetros que discurren en 4 concellos, Ribadeo, Barreiros, Lourzán, Mondoñedo, e os datos poñen en valor a importancia do camiño e reflicten o tema de que estamos a falar. No ano 1970, os datos oficiales que recollen son de 68 peregrinos, a mellor habería máis, pero os oficiales coa Compostela se basan en estes termos. No ano 2010 estamos a falar de 272.000 peregrinos os que visitaron e os que transcurriron por esta ruta. É a terceira ruta, según datos sobrantes na Xunta de Galicia, máis popular. Nos 10 primeiros meses do que vai de ano xa transcurriron por este camiño 13.300 persoas que escolleron o Camiño Norte como ruta para chegar a ese destino final que é Santiago de Compostela. O Concello de Mondoñedo ten un albergue a día de hoxe, albergue que ten 24 plazas e en moitos casos insuficientes, como decíamos, sobre todo nos meses estivales de xullo e agosto, nos que o Concello vese na obriga de ter que derivar a estes peregrinos ao pabellón, incluso tendo que retroceder na ruta do camiño para darlles albergue aos visitantes que por ali transcurren. O turismo que genera o Camiño de Santiago é un turismo de paso, é un turismo dunha noite, é un turismo que pernorta e sigue o seu camiño. É un turismo que, ademais, está obligado, en certa medida, a pernortar e marchar, dado que os albergues só poden acoller os turistas e os peregrinos durante unha noite. E o camiño que transcorre por Mondoñedo, os turistas, que transcorre polo Concello de Mondoñedo ou polo Camiño Norte, pasa ali o día, come, pasea, toma un refresco, cena, pero despois durme e marcha. Vai a descansar e sigue a súa ruta. Por iso ten estas peculiaridades e por iso o que esteña un pouco afastado do núcleo do propio pobo non é algo que vai en detrimento da repercusión económica que poida ter. Esta proposta que queremos, ademais, que vai ser aprobada por unanimidade, porque ademais ven a dar continuidade ao que xa aprobamos no pleno de xaneiro deste mesmo ano, é un pleno no que se pedía a posta en valor do patrimonio dos entes da Diputación Provincial a estancias do propio Partido Popular, se aprobou por unanimidade en este pleno, creemos, como decía, que se vai aprobar por unanimidade e o que pide é, por unha banda, recuperar o uso público dun edificio, crear unha entidade que poñerá en valor o patrimonio e xerará riqueza no Concello de Mondoñedo, no resto dos camiños polo que transcurre, nos restos dos concellos polo que transcurre o camiño e na comarca en xeral. Esta mesma iniciativa tamén facilitará que a Diputación poña a disposición da Xunta de Galicia para que poida cumplir a propia Lei 3/96 do 10 de maio de protección dos tramos do Camiño de Santiago da Comunidade Autónoma da Galicia para que, con eficiencia e aproveitamento dos recursos disponibles, unha clara institución entre
unha clara cooperación entre institucións, pois lle dea albergue como é do seu obligado cumprimento ás persoas que transcurren polo camiño, aparte de potencialo. E o que ofrecemos é, seguindo nesta liña de colaboración entre institucións e administracións, pois crear, como ben pide o propio acordo da moción, crear un grupo de traballo co obxectivo de converter o Miradoiro de Mondoñedo nun albergue público de peregrinos, co obxectivo de incrementar a capacidade de aloxamento que ofrece o Camiño de Santiago ao seu paso pola Mariña e satisfacer o incremento exponencial de visitantes no Camiño Norte de Mondoñedo no exercicio das lexítimas competencias das xuntas reconocidas na lei citada 3/96 do 10 de maio. Por parte do BNG, non, Antonio Veiga. Moi ben, bos días. Desde logo coincidimos en que o camiño de Santiago é importantísimo na economía de todas as vilas polas que pasa, no caso da cidade de Mondoñedo, desde logo que tamén. Fai días víamos unhas declaracións de Nava Castro, a directora de Turismo, que anunciaba a constitución da Comisión de Seguimento do Plan Director do Camiño de Santiago. Ese plan director, ademais, leva aparellado un plan estratégico de actuación, según ela mesma dicía, que ten por obxecto revitalizar e promover o estudio e investigación de todas as rutas xacobeas e as súas infraestructuras e o seu patrimonio e o seu legado inmaterial. Desde logo que a todas luces que as infraestructuras coas que conta o camiño, pois, en moitos casos son insuficientes, non? Son as queixas de moitos dos concellos que casi sempre, pois, hai que botar mao excepcionalmente de pabellós ou de outras instalacións. O funcionamento, desde logo que non é igual en todos os sitios, dependendo se os albergues son municipais, se son da Xunta. Creo que pretenden tamén homologar as tasas que sean igual en todos os concellos, ter, creo que, unhas ordenanzas para todos igual, cousa que nos parece ben e que nos parece interesante, pero cando se refire aí a infraestructuras, supoño que a Xunta estará contemplando a mellora de infraestructuras ou creación de novas infraestructuras. A nos tardábanos que chegara un plan deste tipo, porque senón pois víamos anuncios día sí e día tamén. O alcalde do meu concello, pois sin ningún rubor, anunciou que o albergue de Gondán, en Barreiros, cerca tamén de Mondoñedo, que lle iban dar 350.000 euros para ampliálo. Pasaron 3 anos e está metendo nunha pequeniña escola os peregrinos, non? Daría para moito, e non é debate para este pleno, era para o pleno do Concello de Barreiros, que pasou con eses 350.000 euros, pero iso fano casi todos os alcaldes do Partido Popular, que hai 3 anos ou 4, pois, que venen anunciando infraestructuras, non? Agora se verán, cando se leva adiante o plan director e o plan estratégico, pois, tal como dice, esas infraestructuras cales son. Entón, aí quedaremos todos retratados, non? Espero que a Xunta non quede retratada no caso de Mondoñedo e atenda esta petición. Nós entendemos que tamén non todo é Camiño Norte. Hai moitas máis riquezas e potencialidades. E, desde logo, que Mondoñedo, pois, o potencial turístico non o vamos a discutir aquí. O potencial turístico de Mondoñedo, tanto a nivel histórico como cultural, pois, desde logo que non. Pero Mondoñedo, como ben dice o alcalde, ten que atraer outro tipo de xente tamén. Ten que atraer xente moza, ten que atraer xente nova, non? Neso creo que coincidimos todos, non? E facerlle conocer tamén a xente nova, pois, todo o que foi a nosa historia, o que chamamos o turismo de ocio activo e o turismo de aventura. Creo que no plan estratégico de turismo de Mondoñedo está recollido, creo que foi aprobado por todos os grupos, por unanimidade, e esas actividades están recollidas. Por eso, facemos unha emenda de engádega nese sentido, que pedimos engadir un segundo punto no que se recolla que o albergue de peregrinos contemple tamén outros usos e actividades xa recollidas no plan estratégico de turismo de Mondoñedo e vinculadas ao turismo de ocio activo, tendo un referente en toda Galiza na espeleoloxía como son as covas do Rei Cintolo, pois creo que o plan xa o contemplaba tamén e contemplaba, pois, o descenso en calla, as rutas de sendeirismo e calquer tipo de actividade deportiva, donde en Mondoñedo precisamente tamén hai clubes que levan moitos anos traballando por eso. Por lo tanto, creo que sería unha boa alternativa que ese albergue multifuncional valera
para acoller os peregrinos e valera tamén pois para acoller a moita xente nova que busca lugares pois para practicar deportes de risco, deportes de aventura e ao mesmo tempo baixar a Mondoñedo, coñecer a historia de Mondoñedo e desde logo que deixar ganancias para a economía de Mondoñedo. Moi ben, moitas gracias por parte do Partido Popular. Esta é unha iniciativa que vaime costar resumir nos 6 minutos cal é a postura do grupo que represento. Creo que é importante, dado que na exposición da portavoz do Partido Socialista, máis que falar do Mirador e máis que falar de Mondoñedo, falou do Camiño de Santiago, nese aspecto, 2 puntualizacións. Na nosa zona non temos 4 concellos, Trabada tamén pasa o Camiño de Santiago, e o albergue de Mondoñedo, tamén unha pequena matización, ten 28 prazas. Non tiña os datos usted actualizados. Pero aquí, realmente non estamos a falar do Camiño Norte de Santiago. Estamos a falar dun edificio desta institución que, cando este equipo de goberno asume a súa responsabilidade, mal ou ben, estaba en funcionamento, e que neste momento temos absolutamente desvalixado, víctima de todo tipo de acto de vandalismo, e desde que se levou todo o que había dentro, tapiáronlle as portas e as ventás. Con responsabilidades de goberno no Concello de Mondoñedo, con responsabilidades de goberno nesta institución, durante 8 anos non se invirte un só euro, só os bloques de hormigón para tapiar as ventanas desde que estaba desvalixado, e a 6 meses dunhas eleccións ocúrreselles unha visita a Mondoñedo e pretenden, aparentemente, regalalo á Xunta de Galicia para que ali se faiga un albergue de peregrinos. Agora, tamén nos enteramos nesta sesión plenaria que o que quere o BNG non é un albergue de peregrinos, porque, bueno, está claro que o Bloque Nacionalista Galego algo máis fala cos veciños de Mondoñedo que o Partido Socialista, e sabe que o de albergue de peregrinos sonou bastante a risa e non estamos ali para rirnos precisamente, que é unha situación económica no meu concello, pois, a verdade, bastante preocupante, e non estamos para recibir estas bromas, e sabe que o albergue de peregrinos tivo un forte rechazo como iniciativa nos mindonienses. E vostedes pretenden facer un albergue multifuncional, creo que lle chamou, que non sei ni se existe na normativa turística. Pero, en todo caso, vamos a poñernos en antecedentes. O equipo de goberno de Mondoñedo falou sobre o que quería para esa institución. Tamén falou o Partido Popular, pero falou sobre todo o seu alcalde e falou Modesto, que evidentemente xa non ten responsabilidades de goberno en Mondoñedo, senón esta iniciativa non se presentaba da forma que se presentou. E pedironlle ao presidente da institución, que me alegro que se incorpore ahora, que o Mirador siga sendo un hotel. Así llo pediron o 18 de outubro do 2007, nunha visita que o presidente fixo en Mondoñedo. Así llo volveron a pedir o 10 de outubro do 2008 e poidolle ir relatando cronolóxicamente todas as peticións que dende o equipo de goberno de Mondoñedo se trasladaron á institución, preocupándose por este edificio, e tamén lle advertiron outro que, por certo, hasta a data tampouco se fixo nada, sobre o estado no que se atopaba o Pazo de Bonaire. Este é o contexto. Un albergue de peregrinos no Mirador, porque é certo que a señora Lara, non sei se fixo doña Lara, perdón, non sei se fixo o Camiño de Santiago en algunha ocasión. Non o debeu de facer, porque decía que o peregrino, cando chegaba á localidade de destino, pasea. Pasea pouco, porque ven de facer tramos de 20 e pico kilómetros. E tamén fixo unha matización moi acertada, Veiga, que os que foran ao Mirador tiñan que baixar a Mondoñedo, efectivamente, porque eu non sei se sabe o trato que lles dá o equipo de goberno que temos en Mondoñedo aos peregrinos, que teñen que ir custodiados ca policía local hasta o albergue, eso que está a escasos metros, e reciben caso mesmo trato cos transeúntes, froito de bastantes críticas por parte dos propios peregrinos. Pero é que leválos ao Mirador xa non van a poder leválos andando, porque o Mirador costa arriba e o peregrino ven andando. Que interpretou os mindonienses e que coincido desta iniciativa? Pois que se necesitaría unha inversión moi importante, porque vostedes teñen un edificio absolutamente desvalixado, probablemente non nos chegara 1,5 millón de euros para poñelo en valor,
E o destino desa inversión, que a vostedes como único objetivo que tiñan con esta iniciativa é sacarse o morto de encima, insisto, a pesar de ter responsabilidades de goberno no Concello e a pesar de ter responsabilidades de goberno nesta institución, a única iniciativa é regalarlo á Xunta para que faiga ela, pero o cidadán fai un análisis máis reflexivo. A inversión, insisto, non creo que chegase 1,5 millón de euros para levar os peregrinos a prácticamente 3 kilómetros costa arriba de Mondoñedo e interpretan realmente que o que quere este equipo de goberno é que dun xeito tímido, porque realmente tampouco se posicionou moi enérxicamente o noso alcalde, porque a idea moito non lle chista, gustalle botarlle a culpa á Xunta ou polo menos ter a posibilidade de criticalo, porque mentes que o edificio seña desta institución, pois claro, ten que asumir a disciplina de partido e pode falar moi pouquiño, aínda que sabe e lle preocupa o estado no que se atopa ese edificio, pero el tiña outros proxectos para ese edificio, que o dixo en repetidas ocasións, que tampouco nunca foron un albergue. Entón, o cidadán, cando lle preguntamos eso, dun xeito moi contundente maniféstase, pois non nos parece acertado. Non nos parece acertado porque o que necesita Mondoñedo é inversións que xeren riqueza en Mondoñedo e non que nos leven os peregrinos con todos os respetos ao veciño concello de Abadín. E isto, algúns poidolle dicir moitos calificativos desta proposta. Ao mellor, quizá, o que mellor fe levaba era o que o cualificaba como unha broma ou como un chiste, pero houve xente que foi máis alá. Houve xente que o calificou dunha maniobra cínica, dunha maniobra hipócrita e dunha bomberada que, dende logo, a Mondoñedo non a vai a sacar de nun apuro, pero, dende logo, que todo o mundo coincide, é que non é a inversión que neste momento Mondoñedo necesita. Asuman a súa responsabilidade, poñan en valor o edificio que é da súa propiedade e, a partir de aí, presenten iniciativas. Moi ben. Segundo turno, doña Lara Méndez, 3 minutos máximo. Gracias, presidenta. A ver se podo sintetizar, contestarlle a todas aquelas cuestións que plantexou, señora Candia. En primeiro lugar, mire, que nós non falemos de herencia non significa que non a teñamos, que nós que cando entramos no equipo de goberno da Diputación miráramos pa diante con afán positivo, sobre todo, para que redundara beneficiosamente nos veciños e veciñas da provincia, non significa que non tuveramos herdanza. E que vostede a descoñezca tampouco é o noso problema, porque aparte minte cando fala. Cando nos entramos na Diputación Provincial, o mirador xa non funcionaba como tal. E máis, no 2005, que despois de que no 2003 se renovase a concesión un concelleiro do Partido Popular, que debería de sabelo, ainda que só fora por esta condición, pero debería de sabelo, se lle tuvo que resolver o contrato en decembro por impagos parciais. 2005, co cual, cando nos entramos aquí, estaba xa pechado. E como eso, moitos máis edificios que non lle nombrarei agora, ou que estaban en uso, pero con un estado bastante deficiente. Lle direi, pero mire, señora Candia, dicíndolle o tema do peregrino. O peregrino pasea, porque é o seu traballo, camiñar, facer o camiño, co cual ven paseando xa durante 20, 30 ou 15 kilómetros, en función do que escolla cada un, que é moi opcional. Pero que dice que ten que ir 3 kilómetros costa arriba e que ten que seguir, porque se non o fai hoxe, o fai no mañá, porque o camiño pasa por ali, señora Candia. Pasa por ali. Entón, o que non fai hoxe ten o que facer mañá. E parece que vostede sí que non fixo o camiño ni sabe do que estamos a falar. Porque o peregrino normalmente, a hora de comer, suele estar xa no sitio de destino. E non se mete toda a tarde no albergue. Ao albergue vai a dormir. E mentras, pasea tranquilamente e disfruta dos placeres e das cuestións que se lle poidan ofertar. Pero, bueno, dito isto, vamos o que íbamos. En tema da herencia que nos recibimos ou que se fixo o aposta en valor do patrimonio que fixo a Diputación Provincial, pois no propio hogar de Santa María, o antigo Inudes, houve que reformar e houve que invertir ali para acondicionar para os traballadores. O complexo de Augas Santas en Quiroga, o Pazo de Tor, acórdase de como estaba e do uso que se lle estaba dando, pois tamén houve que invertir no Pazo de Tor, na gardería do campus, darlle un destino a unha infraestructura que estaba inutilizada, a recuperación do Hotel Miño, que tamén en principio se planteaba a opción de que pudera ser un hotel, como se fixo no propio Mirador de Mondoñedo, que quedou deserta
o concurso que se sacou, a mellor porque non estamos na mellor época económica, pero a pesar de estar en unha época complicada económicamente, a Diputación sí puxo en valor pois, o seu patrimonio, incluso a reconversión que se fixo na propia granja Galloso Castro, de facerlle competencia desleal aos gandeiros, a poñelo en valor e darlle un uso como vai ser o centro de recría. Pero mire, incluso descoñece os propios usos para os que pode ser destinado o mirador de Mondoñedo, que o dice, por un lado, o Concello, o seu Concello, e, por outro lado, a Xunta de Galicia e a Diputación non ten nada que ver. Porque estamos a falar que parte está en suelo rústico especial de protección de infraestructuras e outra parte en rústico especial de protección de espacios naturales, co cual non se lle pode dar tampouco calquer tipo de uso. E dentro dos usos que se lle pode dar, isto sería un uso moi apropiado, o do albergue, por todo o que xa citei, e porque, aparte, cumple a normativa que impón tanto o propio Concello como a propia Xunta de Galicia. E o que pedimos non é un regalo sin máis a Xunta de Galicia, señora Cándido, que pasa que non quere escoitar porque non lle gusta a iniciativa, ou porque sabe que pode ser beneficiosa e non quere, ao mellor, que levemos ese rédito político, que nós non o facemos con esa intención, eu podo asegurar, o facemos coa intención que fixemos as anteriores actuacións nos complexos e no patrimonio da propia Diputación. Pero facemos buscando unha colaboración coas administracións, como xa temos manifestado en este salón plenario e en moitas actuacións feitas pola Diputación Provincial, como pode ser o PEN, que por primeira vez a Diputación vai aportar máis de 700.000 euros no PEN. No GES, tamén, o 20%, máis de 350.000 euros da aportación que fai a Diputación Provincial. A parte, lle recordo que o GES ten que ir rematando. Finalizo xa. O GES que cubre os antigos grumires, os bombeiros, o Piornedo. A parte, digo unha cosa, señora Candia, en Piornedo puñeronlle a vostede en evidencia. Porque, por un lado, primeiro mete unha iniciativa que lle enmendamos e vota en contra. Presentamos outra iniciativa nos que vostede vota en contra e despois resulta que a Xunta de Galicia firma nos termos que habíamos aprobado na propia Diputación Provincial. Que non a volvan a deixar en evidencia, señora Candia, e que rectifique e cambie de opinión. Ten que rematar, moi ben. Don Antonio Veiga, segundo turno, 3 minutos. Que se ciñan o tempo. Moi ben. Bueno, a señora Candia deu-nos un dato revelador. Un dato revelador de como actúa o Partido Popular en función de cando se dirixen as propostas á Diputación ou á Xunta ou onde gobernan eles ou onde non gobernan eles. A señora Candia fálanos de 1,5 millón de euros. Algún estudio terá de que costa rehabilitar o mirador de Mondoñedo 1,5 millón de euros. Pregúntenlle os medios de comunicación a ela a ver onde saca os datos. Ao mellor vale, seguro que algún estudio terá feito. Non sei se a Xunta ou quen. 1,5 millón de euros acaba de decir, non? Cando era dirixirse á Diputación, amañen o mirador, amañen o mirador, amañen o mirador, non sabía canto valía. Non se sabía canto valía, non? Pois claro, era 1,5 millón de euros. Entonces, lóxicamente, a Diputación terá que priorizar, e tamén en función dos usos, como ben dixo a vicepresidenta, que poida ter no futuro Pexón ese espacio onde está situado o mirador. Pero decir que 1,5 millón de euros, non, eso a Xunta non o vai admitir, é que é 1,5 millón de euros, bueno, a señora Candia fala en nome da Xunta, estará facultada, falaría coa directora xeral de Turismo ou cos do Xacobeo para dicirenlle eso, seguro que algún contacto fixo, pero eu quedeime asombrado por esa afirmación de que costa 1,5 millón de euros. E efectivamente son herdanzas o que temos aquí en todas as áreas, desde turismo, desde cultura, desde viaxe e obras, todos son herdanzas. Mire, ao mellor nos podía ilustrar con máis datos de por que non funciona o mirador de Mondoñedo. Foron moitos hosteleiros os que o tuveron. Podíalle preguntar ao último, que foi un cargo do Partido Popular, nunha labor lexítima da súa empresa, creo que foi concelleiro do Partido Popular en Mondoñedo, amigo seu, non lle funcionaba, non funcionaba. Se vamos aos arquivos de aquí da Diputación, vemos os requerimientos que se lle facían porque non podía pagar a cuota mensual. Non me estou rindo, non, todo o contrario. É triste, é unha empresa e tuvo un problema. Non creo que fora culpa da Diputación. Non creo que fora culpa tampouco desa persona que legitimamente exercía ali unha labor e tuvo que deixalo. Ese ex-concelleiro do Partido Popular en Mondoñedo foi o último concesionario do mirador.
podíamos preguntar a él por que non funciona, ou aos anteriores, non? Hai edificios que tenen unha duración, que tenen unha vixencia, hai negocios hosteleiros que tenen a súa vixencia. Desgraciadamente, ese non funcionou. E non é cuestión de andarse botando culpas uns a outros de se funciona ou non funciona. O que se está poñendo en riba da mesa é unha proposta. Estáse poñendo unha proposta. Coa nosa emenda, o que estamos é abrindo a máis posibilidades para traer máis xente a Mondoñedo. Non só os peregrinos. Pode vir máis xente a Mondoñedo. Mondoñedo está o facendo moi ben o Concello de Mondoñedo, está o facendo moi ben desde a Alcaldía, o Concello de Mondoñedo, está todos os días con iniciativas para traer xente a Mondoñedo. Co turismo disruptivo, curiosamente, colabora a Diputación, colabora moi pouquiño a Xunta. O Concello de Mondoñedo, moi pouquiño a Xunta, colabora a Diputación de Lugo. Así que, usted, señora Candia, pois agora non se asuste de que vale 1,5 millón de euros, senón non tuvera metendo os cans na bonza, como tuvo antes, entonces claro, agora que ellos piden a unha institución que son compañeiros seus, entonces recúa e é moi caro. Teña valentía, defenda Mondoñedo. E eu voulle dicir unha cousa para rematar. Quédese, señora Candia, quédese en Mondoñedo, quédese en Mondoñedo, señora Candia, na oposición, eso sí. Por parte particular, doña Elena, 3 minutos. Eu estou convencida que o que máis valoran os cidadáns é a responsabilidade. E a responsabilidade demóstrase cada día, dende o ano 2007 hasta o ano 2014. Probablemente a persoa que lle preparou a intervención, a señora Lara, esqueceuse de anotar a cantidade económica que esta institución invertira no edificio do Mirador. É un esquecemento bastante importante porque realmente era o obxecto desta proposta. Pero, aínda así, se tivo que recurrir ao PEIN, se tivo que recurrir ao GES, se tivo que recurrir a Quiroga, señal de que no Mirador non invertiron un só euro. Pero non fai falta que llo digan en ningún informe. Se vostede, cando sube pola Nacional 634, por donde non pasa o Camiño de Santiago, se aparca o coche e mira o Mirador, como mínimo sentiría absoluta vergonza de como teñen ese edificio. E sentiría tamén unha gran vergonza do pouco que levan invertido sendo deputada por esa comarca e pasando todos os días polo seu lado. Ese é o dato. 8 anos de goberno, 0 euros. Mire, eu non sei o que consta poñer en valor o edificio do Mirador. Entendo que vostede neste asunto non tiña as cousas moi claras. E vamos a... porque nestas cousas creo que hai que ser tamén un pouco comprometido cas palabras que se dan e vamos a ser prudentes. Vostede non o tiña claro e non hai nada máis que ceñirme á proposta da moción que nin a asina tampouco o Bloque Nacionalista Galego. Esta non é unha boa proposta para Mondoñedo, a marxe do que se fixo en Piornedo, a marxe do que se faiga no Hotel Miño, a marxe das actuacións que se faigan no resto da provincia, esta non é a actuación que Mondoñedo necesita. Isto non, ademais, esta proposta non é unha proposta seria e responsable de quen goberna na institución local e na institución provincial durante 8 anos. E o próximo plan xeral, que non sei a que vai a facer o equipo de goberno, se aprobalo ou non, considero suelo rústico común, co cual, se non alteramos o uso, poderán poñer vostedes en valor ese edificio e seguir destinando o que inicialmente era, porque Mondoñedo, se algo necesita, sen dúbida, son plazas hoteleiras. E tamén era unha boa ocasión que explicaran se era certo ou faltaron a verdad toda esa información que foron dando aos medios de comunicación cando tiñan que xustificar o inxustificable, que co Mirador de Mondoñedo non estaban actuando nin tiñan previsto facer nada, porque foi precisamente o propio alcalde do que tan orgulloso se sinte o señor Veiga, especialmente, ademais, na xustificación das subvencións de turismo, debe estar tamén vostede moi orgulloso. Ten que ir rematando. O propio alcalde decía que había 2 interesados en explotar o Mirador como hotel. O propio alcalde de Mondoñedo decía como un paso adiante, como que estaba a punto de... Podía ter algo que ver que estábamos no primer trimestre do 2011 e había eleccións en maio. Pero, mire, Mondoñedo non necesita un albergue no Mirador. E non é pensar ou traizoar a economía de Mondoñedo, é que levar os peregrinos ao Mirador
é un error de estrategia, é unha estrategia política que eu creo que lles vai a salir mal, pero dende logo non é unha inversión seria nin responsable, e non porque yo pida o PP, é que o propio equipo de goberno, tanto o señor alcalde como o portavoz do Partido Socialista, así o fixeron en tempo e forma no ano 2007, no ano 2008 e no ano 2009. Déixense de botar balos fora e traballen algo por Mondoñedo. Moi ben, último turno para o propoñente, doña Lara Méndez. Gracias, presidente. En primeiro lugar, señora Candia, o PP en época de bonanza non foi quen de poñer en valor o patrimonio da Diputación Provincial. En época de bonanza, o Partido Socialista, xunto co Bloque Nacionalista Galego, en época de dificultade económica, está a poñer e seguirá a poñer en valor todas as infraestructuras dependentes da Diputación Provincial. E despois, unha cuestión, sabe ou non sabe? Porque primeiro dice que a poñelo en valor costaría 1,5 millón de euros e agora dice que non sabe o que pode costar. Sabe quen deixou arruinado tamén o Concello de Mondoñedo e por eso mellor non pode facer outro tipo de inversións, porque tuvo que sanear as contas? Sabe ou non sabe? Pois digo eu, foi o Partido Popular quen deixou arruinado o Concello de Mondoñedo. Señora Candia, lle digo, esta é unha iniciativa que ven a dar continuidade ao que aprobamos aquí por unanimidade a instancia vosa, do Partido Popular, para buscar un plan de actuación. Sigue dándolle continuidade a un rogo que meteu vostede tamén no Concello, buscando esa viabilidade das infraestructuras. Co cual, a pregunta é moi sinxela, señora Candia. Quere vostede que o antigo mirador volva a ser de uso público e convertirse nun albergue de peregrinos que necesita o Concello de Mondoñedo? Quere que aumentar a capacidade de aloxamento de peregrinos, que é insuficiente en moitos casos no Concello de Mondoñedo? Quere dinamizar o camiño norte e poñer en valor outros camiños como riqueza para a comarca da Mariña? Quere ou non quere darlle estes usos? Quere ou non quere dinamizar o motor económico dun concello, dunha comarca? Quere ou non quere darlle continuidade a ese plan que vostedes exixían para as infraestructuras? Pois veremos ahora mismo se quere ou non quere. Vamos a votar incluindo esta engádega en relación con que se recolle tamén outros posibles usos dentro do Plan Estratégico e Turístico de Mondoñedo vinculados ao turismo de corte activo. Así que veremos cal é a opinión do Pleno. Votos a favor desta proposta? 12 votos a favor. Votos en contra? 11 votos en contra, por tanto, moción que prospera. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 5, moción do Grupo Provincial do BNG para apoiar a comercialización de proximidade de produtos agrogandeiros. Do BNG, don Mario Outeiro, 6 minutos máximo. Grazas, presidente. O martes 30 de setembro publicábase no Diario Oficial de Galiza o decreto 125 do 2014 do 4 de setembro polo que se regula a venda directa dos produtos primarios dende as explotacións á persoa consumidora final. Este decreto entrou en vigor aos 20 días, en concreto o pasado luns 20 de outubro, sen que previamente a Xunta de Galicia realizara unha campaña de información e de asesoramento dirixida ás persoas que veñen desenvolvendo esta actividade nas feiras, mercados e prazas de abasto da maioría dos concellos de Galicia, pero tampouco establecera contacto coas institucións e entidades que organizan periódicamente estas feiras tradicionais, sectoriais ou mercados de proximidade ou de tempada con produtos da zona. A Consellería do Medio Rural e do Mar limitouse a publicar unha sinxela presentación de 20 transparencias con información básica e preguntas frecuentes, información, por certo, difícil de atopar dentro do portal da Consellería. Na provincia de Lugo son moitas as feiras e mercados tradicionais que se celebran en moitas vilas e concellos, ben sexa de carácter semanal, mensual ou anual, que se verán afectadas por este decreto. Do mesmo xeito que a venda tradicional se segue a manter en moitos mercados e prazas de abastos. De feito, nos últimos tempos, ademais, un bo número de concellos como o de Mondoñedo, Monforte, Río Torto, Ribadeo, Obradouro, etc., están levando a cabo iniciativas para recuperar e impulsar
e poñer en valor os mercados de proximidade, ao igual que outras moitas vilas ao longo de Europa, e os mercados de tempada co xeito de achegar a nosa produción agroandeira de calidade ao consumidor final sen intermediarios e de xerar deste xeito rendas dignas para o medio rural. A nova normativa da Xunta pode prexudicar este proceso e supor un freo a estas iniciativas. Dende o BNG sempre defendemos que se prestixen os nosos produtos primarios como de calidade e que cumpran coas garantías de salubridade. Igualmente, xulgamos que se debe facilitar entre os poderes públicos a súa comercialización en circuitos curtos, circuitos de proximidade, para garantirlles o máximo beneficio aos produtores e ás produtoras, e que a actividade agrícola, a súa transformación e comercialización sexa un elemento de produción de alimentos, de creación de emprego e de dinamización económica. Por outra banda, este decreto, sen outras medidas que é o que votamos en falla, que o acompañen, o desenvolvemento da venda de proximidade e o apoio aos produtores, non vai ter ese efecto dinamizador. De feito, é evidente que non ten como obxectivo relanzar as feiras, nin os mercados, nin serve para incorporar novas persoas a esta actividade. O articulado do decreto non garante a produción nin fomenta a dedicación de persoas a este tipo de actividade. Por iso, o BNG considera imprescindible desenvolver iniciativas que incidan no apoio á comercialización de proximidade, feiras, mercados, periódicos de alimentos producidos na contorna, tanto en cidades como vilas, degustacións, etc., as de venda na propia explotación ou tamén de xeito online, e que teñan como obxectivo a promoción deste tipo de comercialización. Por iso, o Grupo do BNG na Diputación presenta para o seu debate o seguinte acordo, que é, primeiro, solicitar do Goberno galego que en diálogo co sector, que non o hai, aprobe unha serie de actuacións específicas en diversos ámbitos para dinamizar a venda de proximidade, garantir as mellores condicións de traballo para as persoas produtoras e conseguir unha produción respetuosa co ambiente e a saúde. Entre estas cuestións están introducir alimentos producidos nas explotacións galegas nos menús dos centros públicos, escolares, hospitais, etc., facilitar base territorial ás persoas que a demanden para a produción de alimentos e establecer medidas de cotas a seguridade social reducidas e adaptadas a este tipo de actividade productiva, e o mesmo tamén en relación coa súa fiscalidade. Tamén creemos que compre establecer liñas de axuda para que a introdución de elementos de identificación e a introdución de guías de boas prácticas non sexa un gasto engadido ás producións. Tamén solicitar ao Goberno galego que impulse unha marca de calidade que ampare e identifique os produtos da horta galega que acadaren os requirimentos de calidade definidos en consenso co sector, e para rematar solicitar tamén que se abra un diálogo constante co sector, coa participación de sindicatos, organizacións agrarias, asociacións de produtores, produción ecolóxica, para impulsar medidas que partan do consenso e que realmente dinamicen un sector vital para a economía galega. Nesta primeira intervención, nada máis, moitas grazas. Moi ben. Por parte do Partido Socialista, don Manuel Martínez. 6 minutos. Gracias, señor presidente. Bos días. Vamos a ver, cando nosotros desde aquí vimos dicindo que as políticas do Partido Popular, tanto do Goberno Central como do Autonómico, o que están é a laminar o rural, esta é unha muestra máis dese tipo de política. Outra volta de tuerca ao rural que fai que todas as medidas relacionadas ca agricultura e co campo terminen perxudicando as persoas que viven en el. O señor Feijóo non tuvo reparos en ir a Bruselas e falar do rural, da potenciación do rural, pero falou non Bruselas, xa o dixo noutra intervención, noutro pleno. Aquí, todas as medidas que toma, tanto el como o señor Rajoy, son para laminar, para liquidar, para acabar co campo. Temos non só esta lei, hai que poñer tamén a lei de montes, onde os propietarios dos montes, que as levan cuidando anos e anos e que facían unha utilización sostenible dese produto, pois tampouco ahora poden facer, nin tirar as cantidades que consideren necesarias. Incluso algúns con autorizacións previstas de tala, pois cambiáronselle e modificáronse. En fin, que se xa na zona rural estamos desertizados, está aí unha población envellecida, que utilizaba estas medidas de produtos artesanos para complementar, para subsistir en moitos casos no rural, pode ser xa trasladar agora que estamos á época das castañas,
Europa estamos tendo os mesmos problemas, teñen que identificarse, teñen que facelo. Queixos, vímolo outro día na Feira da Ulloa, do que hai aquí un alcalde polo menos, donde ese evento tuvo que sufrir un cambio total e absoluto porque esta unha feira na que convivían os dous tipos de produtos, os aficionados e os das empresas acollidas a denominación orixen, neste caso Arzúa Ulloa, con esta nova normativa impediu que os artesanales acudiran a ese mercado. Porque, entre outras cousas, exígelles que se rexistren na Xunta como explotación agraria de venta directa o que busca, me imagino, a parte, repito, de acabar co rural, que é o obxectivo final, pois é recaudar máis, ter unha recaudación e aqueles persoas, explotacións ou xente, sobre todo maior, que se dedicaba a estas actividades, que complementaba os seus ingresos con estas producións, pois resulta que se ve que ao final volve a estar traballando para a Hacienda e eses complementos que antes recibía resulta que non o poden facer. É un golpe a golpe, unha gota malalla, decreto a decreto, que vai laminando o rural xunto con outras leyes, repito, do Goberno Central e que van a facer que dentro de 10 ou 15 anos no rural non viva, perdonen a expresión, nin Dios, porque ustedes intentan que todos vivan nas capitales e a poder ser non sei onde e que vivan da ciencia infusa, porque isto non o entende absolutamente ningún produtor, nin ninguna persoa, ningún señor que teña unha explotación agraria, que vendía uns conexos, que vendía unhas navizas que lle sobraban, uns repolos, etc. A donde queren ir ustedes? A criminalizar tamén aos produtores agrarios de subsistencia que había neste país? Porque eu outra cousa non lle vexo. E pola miña parte é decir que unha moción similar a esta foi presentada no Parlamento galego, vais a presentar no Parlamento de Madrid, porque ustedes deben de rectificar en este tema, salvo que queiran, como dixen antes, desertizar o rural galego. E a min gustaríame que alcaldes afectados que hai aquí por esta normativa pois deran algunha explicación ou se realmente están de acordo e apoian, porque os primeiros que están perxudicando son aqueles que nos seus concellos vivían e recibían ingresos por esta actividade que era inocua, que nunca tuvo ningún problema e que agora ustedes queren criminalizar e dilapidar. Nada máis. Gracias. Partido Popular, 6 minutos máximo. Non sei se o entendín de xeito correcto, o Bloque Nacionalista Galego está a pedir a retirada do decreto, porque despois de escoitar a exposición do Partido Socialista, o mellor é que estamos falando de iniciativas distintas. Realmente, este decreto que se aproba o 4 de setembro e que o que pretende regular as condicións polas que se van a rexir en Galicia a venta de produtos primarios directamente polos produtores á persoa consumidora final, vostedes analizan ou incluso critican unha desinformación, pero realmente na proposta de acordo vostedes non están a pedir a retirada dese decreto. Si entendín así, que eu creo que entendín correcto, pero despois de escoitar o voceiro do Partido Socialista entrábame francamente dudas, realmente o Partido Popular está a favor do que aquí se está a pedir, que haxa un diálogo co sector, que se impulse unha marca de calidade. De feito, temos que decir que existe xa unha marca de calidade e que nesa línea se está a traballar e que os diálogos sempre debería de ser máis fluido, probablemente, pero a marca da nosa horta xa está creada, estáse traballando para poñela en funcionamento, unha marca, ademais, que reflexe unhos parámetros de calidade, que a maioría dos produtores poidan acollerse a ela. O diálogo constante, pois, a Consellería de Medio Rural convoca a organizacións profesionais agrarias, entre as que se atopan tanto unións agrarias como sindicatos, como a GACA, para ir informando sobre as medidas que vai aprobando, unha delas este decreto, e, sen dúbida, nace con unha filosofía que sexa un instrumento eficaz, pero tamén con garantías na produción agraria. Claro, todos recordamos épocas pasadas, os mercados tradicionais. Todo o mundo recorda cando hasta se levaba o leite en xarros á porta, pero realmente, de feito, hasta a miña avoa se dedicaba a eso, pero a cidade
evoluciona, hoxe temos a leite nun brick. É evidente que o que era normal non quere decir que agora teña que seguir facéndose así. Antes era tradicional beber antes de conducir, e hoxe todo o mundo ve que iso é unha práctica delictiva, e que hai pasos que hai que dar en aras a garantir a salubridade dos alimentos e, evidentemente, a potenciar a calidade. Todo o mundo entende que hai que apoiar o pequeno produtor, todo o mundo entende non vai ser quen lles fala a que menos aposte polo rural, que é onde vive, pero, bueno, dai a criticar ou pedir o rexeitamento dunha normativa que o que está buscando precisamente é que eso se faiga cunhos parámetros de calidade que intente ser de xeito máis ou menos consensuado co sector, e, de feito, en Mondoñedo hai moitos pequenos produtores de horta, e con algúns deles intercambiei opinións sobre este decreto. Son os primeiros que dicen que lles parece ben que ten que haber unha regulación e que hai determinados hábitos que antes eran normales, que se poñían nos mercados tradicionales de 1920, que hai que superar. Pero, bueno, se a nosa interpretación vai nesa línea, aínda que nos gustaría, como fixemos no texto da emenda, que se recoñecese, polo menos no que lle digo da marca da horta galega, ou que hai un traballo da Consellería, que pidamos que se intensifique, que se axilice, que se amplíe en algunhas áreas, pero, bueno, que de algún xeito se recoñeza que, de feito, este decreto é unha mostra de que ese traballo se está a facer. Agora, se o que se pretende é que se retire, entón replanteamos a nosa votación. Se o mantén nesa línea, agradecéndolle que en toda a proposta de acordo, en todos os puntos, recoñeza que hai un traballo iniciado, que haxa que melloralo, intensificalo, complementalo, mantendo todo o texto. En todo caso, como normalmente non son dados o diálogo, he visto o que hai hasta agora, non creo que sexa esta unha excepción, pois tampouco vamos a votar en contra, non? Pero, insisto, se o espírito desa iniciativa foi na súa línea de defensa. Ten o seu turno de palabra e de espírito. Moitas grazas. Efectivamente, nos non queremos que se derrogue o decreto, senón xa o manifestaríamos directamente nos puntos do acordo. Tampouco creemos oportuna a redacción da emenda, xa que o traballo feito por vostedes neses puntos que se meten na moción creemos que é máis ben escaso. Por lo tanto, mantemos a redacción inicial. De feito, somos conscientes de que a venta directa das explotacións, efectivamente, hai que promocionala e hai que regulala. Pero, tampouco non do xeito que pretende habitualmente a Consellería cada vez que regula algo, non? Xa que cada vez que o fai significa cargar de burocracia algún sector en concreto, pois significa que dar diñeiro, que gañen cartos ás asesorías, ás gestorías, significa ter un control maior, por suposto, por parte da Administración, pero que ese control non redunde para nada nin na calidade dos produtos, nin na de vida dos produtores. Só hai que pasarse a dar unha volta polos mercados, as prazas de abastos das nosas vilas para ver que a media de idade dos produtores é elevada, que as marxes de ganancia non deixan de ser un pequeno complemento ás economías familiares, e que por iso que a formación, a información e diálogo co sector é un eixe que debe ser prioritario dende a Administración. Dentro do descoñecemento só atoparemos casos como os amosados nos medios de comunicación a semana pasada, que decidan tirar a toalla polo pouco apoio institucional e os escasos marxes comerciais. Son eles os que traballan, os que ocupan o noso medio rural, un medio que sen a súa presenza sería, dende logo, pasto de lumes e do xabarín. Pero tamén nos parece de interese a creación, xa dunha vez, xa está creada pero non está activa, desa marca de calidade que dignifica a produción hortícola galega, unha produción a pequena escala, que utiliza normalmente especies autóctonas,
de moita calidade, na que tamén os criterios da agricultura ecolóxica van avanzando día a día, non? Unha marca, pois eso, que poña en valor o produto fresco, de tempada, que nada ten a ver con eses produtos manexados por grandes intermediarios que circulan centos e miles de kilómetros en cámaras frigoríficas. Pero, sobre todo, as administracións públicas deberan apoiar este tipo de mercados que, sendo os únicos hai décadas, como vostede indicaba, volven a ser as canles comercializadoras na actualidade en países europeos, véxase Francia, Austria ou Bélxica, non? Por poñer simplemente 3 exemplos. Trátase de que as administracións locais, pero tamén a autonómica, primen a creación destes mercados de proximidade, de feiras, e que introduzan tamén estes produtos en comedores escolares, nos hospitais, como dicía antes, non? Que axuden aos produtores con esa nova documentación, é dicir, tanto de inscripción no rexistro de explotacións agrarias de Galicia, o REAGA, como tamén na sección de explotacións acollidas ao réxime de venda directa, a SEVEDI, que elaboren guías de boas prácticas de todos os sectores regulados, que non as hai, e que faciliten a súa difusión entre os produtores, xa que, xunto con esa formación que lle dicía anteriormente, eso sí que redundará na calidade dos produtos, non? Tamén que subvencionen a etiquetaxe dos produtos, que é algo obrigatorio e algo do que suscitou bastante recelo, que está nos artigos 8 e 9 deste decreto, e que axuda, por suposto, tamén é positivo que haxa etiquetaxe, pero habrá que axudar para a realización da mesma, xa que axudan tanto o comprador como asegurar a trazabilidade do produto, que nos parece interesante, non? Saber a orixe. Pero todo iso non será suficiente sen afrontar grandes medidas estruturais para o sector primario, das que adoece históricamente o agro galego, non? Parte delas citadas tamén na moción do paquete lácteo, como son esa base territorial, pero tamén unha fiscalidade axustada e un réxime de cotas a seguridade social reducidas. Nesta segunda intervención, máis nada, grazas. Por parte do Partido Socialista, 3 minutos máximo. No, incidir máis ou menos o mismo. Todos os que temos mercados ou feiras tradicionais vimos como desde a chegada do señor Feijóo ao goberno autonómico tratouse de buscar e criminalizar, eu creo que intencionadamente acabar con elas. Nós temos un dos mellores mercados de xatos de Galicia e o que estamos é sufrindo un día así e outro tamén, nós non. Os propios gandeiros ali, a presencia da Policía Autonómica, con documentación, con papeleo, o sea, un acoso impresentable. De feito, algún alcalde da provincia xa optou incluso por botalos do mercado, pero xa foi tarde. Isto solucionábase con unha forma fácil, o control é necesario e é lóxico, pero hasta ahora que eu sepa que nesta produción que leva, como usted dice, desde tempo inmemoriable, nunca houve ningún problema. O que compra conoce directamente o que lle ofrece o produto. E vaino, con ustedes ou sin ustedes, basicamente moita xente vaino seguir facendo. O que lle compra huevos a unha señora dunha casa determinada vaino facer, o que lle compra un coello igual, o que lle compra unha galiña de mos exactamente igual. Eu vin estar vendendo galiñas de mos e non había problema ningún. Ustedes teñen, ademais, esos, a parte da Policía Autonómica que mandan a todos os lados para acongojar aos gandeiros, teñen, ademais, uns responsables veterinarios nos mercados ou outros responsables de outro tipo na Xunta, que utilizan hasta para entrar nas bodas ás 12 ou a 1 da noite. Pois que escoda que estén nos mercados e que miren se ese produto, con unha simple inscripción da persoa que leva e o produto que leva, que diga se reúne condicións ou non. Ese control normal chega, sin maior papeleo, sin presión fiscal, porque usted sabe que agora que a castaña está pasando o mismo. O sea, un señor, para subsistir algúns porque están no paro, non teñen recursos, e estamos los vendo na zona de montaña, porque van a coller 100 kilos de castaña, teñen que declarar as castañas, a quen se lle compran, onde as conseguiu. O sea, ustedes a donde van? Creen que así axudan o rural? Creen que así axudan os xubilados e as persoas da terceira edad, como decía aí moi ben o portavoz do Bloque outro día nunha entrevista, nun artículo que viña nun periódico de aquí, decían por que iban ali e a que iban a vender. Que problema hubo na festa de Palas, do Queixo ou de Monterroso hasta o día de hoxe? Hubo algún? No, pero ustedes van a acabar ca feira.
porque os produtores sí que xa teñen os medios de comercialización de facelos, por certo, tamén co apoio desta institución que está buscando apoio e colaboración da Xunta para que este problema de produtos autóctonos e produtos do campo se podan comercializar de xeito tamén seguro, é certo, que, por certo, nin están, nin se lles espera, como todas as cousas que pon en marcha esta Diputación. Eu, mire, como teño moi claro, e a xente, como usted dice tamén que fala ca xente, eu falei ca xente dali, e toda e cada unha das cousas que lle dixen foi a transmisión do que eles me dixeron. O sea, ustedes pechan o campo en 10 anos e siguen gobernando. Nada máis e moitas gracias. Último turno para o Partido Popular, 3 minutos máximo. Sí, non pode ser tan incorrecto o decreto, porque senón houve moitos plenos aquí en donde, aínda cando tiñamos borradores de iniciativas, pois pedías a súa retirada. Unha vez que iso queda claro, eu si teño que facer 3 matizacións sobre as actuacións que se levan feito para a comercialización e a produción agraria nestes últimos 5 anos, especialmente en termos orzamentarios, cun importante esforzo que chegou a un investimento de 54,3 millóns de euros e 545 iniciativas de mellora dos procesos de transformación e comercialización de produtos agroalimentarios e forestais dende o ano 2012. O que hai que engadir 6,3 millóns destinados a 235 accións de promoción e información de produtos de calidade diferenciada amparados na identidade xeográfica protexida ou denominacións de orixe que ninguén dúbida do seu ascenso e da creación de riqueza que está a producir na nosa comunidade autónoma. O diálogo, indudablemente, co sector sempre vai ser clave para que as medidas que, como vostedes piden na propia iniciativa, que se comercialice respetuoso ca saúde e ca medio ambiente, eso leva implícito unha regulación normativa e leva implícito un certo control de que esa regulación normativa se cumpla. Nesta iniciativa non hai ningunha aportación que derogue ningún do articulado deste decreto. En todo caso, todas aquelas aportacións construtivas que faiga o sector ou que faiga os partidos políticos que representamos, fundamentalmente vostedes, que quen ten a competencia normativa é a Xunta de Galicia e nese órgano no Parlamento vostedes están na oposición, non me cabe nin a menor dúbida de que polo seu trámite ordinario farán as súas aportacións. Non estamos, todo o que se pode facer polo noso sector primario é pouco, indudablemente, non? Temos unha materia prima moi boa e un saber facer que se foi trasladando de xeito tradicional, pois tamén de gran calidade, por non decir inmellorable. Por iso, que se é a mellor carta de presentación dos nosos produtos, por moito que o destrocemos os políticos dun ou doutro acor, o noso rural e o noso sector primario, a pesar de nosotros e a pesar dos errores políticos, ha de subsistir, porque é moito capital humano o que hai no noso rural. Independentemente de que non nos acepte a emenda, queremos facer un esforzo de mandar ese mensaxe de apoio como fixemos na primeira iniciativa e non entrar en debates léxicos absurdos que nin a cidadanía entendería, pero que tamén hai que puntualizar que vostedes, críticos sí, pero aquí non están pedindo a derogación dese decreto. Creo que iso é importante porque vostedes moitas veces teñen un doble discurso na rúa ou ali onde teñen a responsabilidade de gobernar. Ese dato está aí, é dicir, o decreto non se pide a súa derogación nin total, nin parcial, e aínda que iso sexa porque o noso rural, ca súa capacidade de traballo e co seu bon facer merece que, unha vez máis, igual que fixemos na outra iniciativa, non votemos en contra. Moi ben. Último turno para vostede, don Mario Outeiro. Nada, penso que xa está suficientemente debatida a moción. Simplemente agradecer a todos os grupos políticos con representación na Deputación o apoio a estas iniciativas presentadas en relación á venda directa dos produtos agrarios. Eu penso que esa unanimidade é algo que agradecerán as persoas que están relacionados co sector primario lucense. Gracias. Ben. A emenda non se acepta, non? Non. Moi ben. Os votos a favor da proposta tal e como está en orixe. Unanimidade. Siguiente punto de orden do día.
Moción do Grupo Provincial Popular relativa á elaboración dos orzamentos participativos para a anualidade do 2015. Por parte do Partido Popular, 6 minutos máximo. Como é sabido, esta institución puxo en marcha a elaboración dos orzamentos participativos para o ano 15. Estamos en outubro. Este grupo non tivo acceso todavía á documentación dos orzamentos do vindeiro ano. Supoño que se traerán a pleno para o próximo mes. Pero sí que nos parece importante neste contexto, dado que levamos pedido que esa forma de participación dos veciños non se materialice de xeito abstracto, sino que se cuantifique nos propios orzamentos con obras que leven nomes e apelidos, e deste xeito si sería unha forma real de darlles participación a alcaldes, a representantes dos veciños, asociacións, etc., que asistiron a esas reunións. Dende o grupo xa levamos unha iniciativa para impulsar a concreción e a realidade deste plan, que no seu momento votou en contra. Ali solicitábamos a implicación de responsables políticos, de persoal técnico, de entidades e asociacións e de cidadáns de xeito individual, pero que era máis importante, pedíamos un compromiso de concreción nas partidas orzamentarias, nos procesos de selección e nos procesos de decisión que aínda están sen concretar. Nos pasados días, nos medios de comunicación, salía o resultado das votacións por ámbitos xenéricos, infraestructuras, o emprego, se non recordo mal, servicios sociais, decían concretamente na Mariña, nos medios de comunicación, que eran as prioridades dos veciños. Casualmente, aquelo que o Partido Popular lle ven criticando de que non actúa como debe, onde fai un plan de emprego que deixa no primer plan de emprego. O segundo, nese alarde de transparencia, ainda non temos as bases, este presidente tan transparente hasta que se aprobe o venres non as verei hasta a semana que ven, pero seguramente que se non é así tamén o felicitarei. O primeiro, que se si o teño estudiado, pois deixou fora de poder participar 9 de cada 10 persoas en paro desta provincia. As infraestructuras, o criterio para invertir é simplemente que non goberne ali o Partido Popular, así temos os accesos á costa como temos, así temos os accesos á Ribeira Sacra como temos, en servicios sociais, que era outra das prioridades que os veciños lle trasladaban nestas reunións, pois tamén o Partido Popular vai canso de recordarlle que ten que cumprir a normativa. Pero, como vostedes traballan moito máis para a galería e para a actuación mediática ou propagandística que realmente para resolver os problemas que lle dicía o Partido Popular e que ahora lle dicen os veciños nas reunións participativas, agora, no 2015 é o momento de dar trigo porque os presupostos están sin elaborar e hai datos moi claros, obras con nomes e apelidos que se lles pediron nesas reunións. Esta iniciativa fai unha recopilación de todas elas, que é probable que xa as coñeza, pero se non fose así, no segundo turno enumerarellas, aínda que probablemente non me dé tempo. O que pedimos é que se comprometa, antes de que eses orzamentos estén elaborados, a garantir a cantidade económica suficiente para invertir en donde os alcaldes, as asociacións e veciños lle piden. O Partido Popular levalle dicindo moitas ocasións que o fixo mal. Tiñamos nun só ano 4,36 millóns de euros en convenios excepcionais que só recibían 15 concellos, o resto nada. Ou tiñamos o dato dos 84% das subvencións nominativas no ano 14, só para concellos do Partido Socialista e BNG. Esa era a situación que viñamos vendo dende o ano 2007. Agora, os veciños, como lle decía, os alcaldes e as asociacións pídenlle varias obras. E esta proposta, concretamente, pídelle a que neses orzamentos se comprometa a habilitar as partidas orzamentarias suficientes para cursar esas peticións. Neste primer turno, nada máis. Máximo. Moi ben. Nos alegrámonos de que a raíz desta ronda de
de consultas que se fixeron neste caso co nome de orzamentos participativos, que se fixeron tamén anos anteriores e neste tamén co nome de reunións con colectivos culturais e do deporte e do benestar, polos que a min respecta, nas que participou, pois que gracias a eso o PP se dará conta que nesta provincia existen colectivos veciñais que traballan no ámbito cultural, no ámbito do benestar, bueno, e en moitos máis, non? Que o PP se dará conta que había un tecido asociativo, para falar con el, non só como se facía cando gobernaba aquí o Partido Popular para chamar ao concellal de turno do Partido Popular ou ao alcalde de turno dicirlle pola porta de atrás presenta rápido as solicitudes que se acaba o plazo tal día. Despois, claro, víamos como o Partido Popular cando concedía as axudas de 200 solicitudes chegaba a 100 e dicía o resto eliminados por esgotamento de crédito. Non? Benvidos á realidade, señores do Partido Popular, que se deron conta de que existía a posibilidade de falar coas asociacións. Benvidos, hombre, benvidos todos e todas. Ben, tamén outra das cousas que descubrimos aquí é que o PP non se quere dar conta cando nos reunimos cos colectivos veciñais e con xente a nivel individual plantean demandas, como vostè ben dicía, sobre todo no ámbito do benestar social e dos servicios sociales, é das máis demandadas, e no ámbito do emprego, e, lóxicamente, e no ámbito incluso da saúde, non? E planteanllas a Diputación de Lugo, porque é a Diputación quen vai falar con eles. Pero non é que señan exclusivamente peticións á Diputación, é que é a única institución que se atreve, que ten a valentía de falar cos cidadáns. Eu creo que se podía facer perfectamente a delegada territorial da Xunta, colle aos seus 5, 6 ou 7 xefes territoriais e pode facer o mismo, e participaría usted con eles. Entón, sí que iba a escoitar o que dice a xente. A delegada territorial viaxa moito, saca moitas fotos. Claro, é a superdelegada territorial. Usted non sabe, non? E tamén xa sabemos a que concellos vai e a cales non vai, Sabemos a cales vai e a cales non vai. A algúns vai para meterlles o dedo no ollo e para facerlles uns simples anuncios de unhas pírricas inversións, nada máis, ainda encima, non? Eso sabe non é. Pois, no seu exercicio da democracia, o Partido Popular deberá fazer o mismo que fai esta institución. Non é fácil, non é tan difícil recorrer a provincia de Lugo. O mesmo xeito que se recorre a toda a provincia para sacar fotos, tamén se pode recorrer para falar coa xente e escoitar esas demandas, que xa lle digo, non son todas cara a Diputación, Nesas reunións salen moitísimas cousas, salen moitas demandas. Nós deixamos falar a xente, que participa a xente. E, desde logo, que moitas non ten competencia a Diputación. O seña que aplíquense o modelo e a cidadanía vai lo agradecer. Por parte do Partido Socialista, doña Pilar García Porto. Sí, moitas gracias, señor presidente. Ben, esta moción que presenta o Partido Popular pois manifesta simplemente uns feitos que xa se están producindo. Nós xa estamos elaborando os orzamentos para o 2015 e xa están sendo uns orzamentos participativos. Dende o momento en que abrimos as portas desta Deputación, trasladándonos aos 9 partidos xudiciais da provincia e permitíndolles a entrada en materia de orzamento a todos aqueles veciños e veciñas da provincia de Lugo que quixeron participar, ben sexa de xeito individual ou representando algún colectivo. Ben, a min neste sentido gustaríame dicir que son uns orzamentos ambiciosos, porque son os primeiros en toda España que unha deputación fai participativos e o fai ademais no 100% do seu orzamento. É certo que houve outras experiencias pioneiras, pero ningunha deste calado. Algunha deputación habilitou unha partida para que algún concello da súa provincia poidese facer orzamento participativo ou ben limitouse a un territorio en concreto. Nós neso fomos máis ambiciosos. E é certo que estes orzamentos participativos, repito, os primeiros da historia deste país, pois poden ter algún fallo e incluso poden non gustar, como lles pode pasar a vostedes, porque evidentemente a ideoloxía política que compartimos e de participación é moi diferente.
e poden, como digo, non gustar, pero polo momento tiveron éxito. E isto está avalado polas 55.000 persoas que participaron na elaboración de propostas para estes orzamentos do 2015. Repito, 55.000 persoas en toda a provincia, ben de xeito individual, ben a través da representación de colectivos, e isto é un feito que fai que o proceso de recollida de aportacións xa fora un éxito, xa rematou, e agora nós estamos traballando dende a Deputación a través do corpo técnico para incorporar precisamente esas aportacións aos orzamentos do 2015, que este señora Candia tranquila, van a entrar en vigor o día 1 de xaneiro, como ven sendo habitual nesta casa, sen ningún tipo de problema, teremos oportunidade de debatilos o mes que ven. Polo tanto, a mí non me queda máis que ver e aclarar que a súa moción está prácticamente baleira, porque o que propón xa se está facendo, non aporta nada novo, a proposta non ven a dicir nada, xa estamos traballando neso, e chega a destempo, tamén, como ven sendo habitual, imagino que co fundamento único de apuntarse un tanto neste proceso dos orzamentos participativos. O único que fai é recoller algúns 200 de datos, e repito, 200 de datos que recollemos por toda a provincia, e desas aportacións que fixeron os veciños, pero como ben decía o voceiro do BNG, hai moitos máis dos que xa lle falarei máis adiante. Ante o descoñecemento que entendo vostede amosa sobre o traballo que se fixo en materia de orzamentos participativos, non porque non teña documentación, simplemente porque minte na súa moción cando di que fixe un seguimento das xuntanzas, porque se houbera feito tanto das xuntanzas como do proceso, vostede sabería que as cousas se están levando a cabo, que se están desenvolvendo con total normalidade, cunha amplia participación, repito. Quero pensar que isto é por descoñecemento, pero a min, nese sentido, gustaríame, para que vostede teña constancia de que estamos facendo ben as cousas, facer algunha apreciación sobre o que vostede plantexa nesa moción. E mire, nós concretamos e valoramos, ademais, as propostas dos veciños. En o que fai referencia a accesos a playas e a outras actuacións, pode dicir que as valoracións sumadas de todas esas actuacións que os veciños propuxeron ascenden a 16 millóns de euros. Esa é a valoración que xa ten feita o Departamento Técnico. Se vostede asistira a esas reunións e tuvera un coñecemento, como agora teñen moitos veciños desta provincia, do que é o orzamento da Deputación, o mellor non era tan osada nas súas propostas e facíase un pouquiño máis prudente. Mire, se seguira vendo, se sigo vendo a súa proposta e me fala de inversións en vías e obras, pois eu tamén lle teño que dicir que aquí quen abandonou esta provincia foron vostedes unha vez máis. Lémbrolle o do POS que tantas veces temos repetido. E aparte deso, se falamos tamén dos servicios sociais e do servicio de atención no fogar, os alcaldes que acompañan saben perfectamente que a única administración que lles fai unha dotación económica é a Deputación de Lugo, porque Feijóo cerrou a súa aportación dun decretazo. Nese sentido, señora Candia, pídolle un pouquiño máis de responsabilidade. Mire, votámola de menos nas reunións, remato xa, e máis alá de enviar emisarios que lle levan as mensaxes e vostede logo ten que falar de oídas, eu aconsellaríalle que cando facemos procesos destes participativos nos encantaría contar ca súa presencia para que así despois non fale de oídas, repito, e fale con máis propiedade. Moitas gracias. Segundo turno, 3 minutos. Mire, a primeira fase desa actuación mediática e propagandística que lle deu moito xogo rematou. E sei que vostede, non así o señor Veiga, tivo que incluso intervir en algunha para explicarlle á xente por que funcionaban tan mal os catamaráns, con pouco éxito, por certo. Pero mire, agora esa fase pasou. A nosa iniciativa non é extemporánea porque os orzamentos do 2015 non están feitos. Ou se están feitos, dende logo, nosotros non tuvemos acceso a eles. Agora é o momento de dicirlles a toda esa xente que escoitaban, entendo con boa fe, se van a cursar as súas peticións ou non. É o momento de decir se van a adecuar a carretera provincial da Fonsagrada a Navia. É o momento de decir se van a poñer en marcha o polígono industrial da Fonsagrada, por citar 2 ou 3 das peticións que lle fixeron en cada zona. É o momento de decir se van a arreglar a carretera do acceso ao polígono do Concello da vicepresidenta desta institución.
é o momento de dicirlle aos veciños do Partido Xudicial de Chantada si vai a mellorar o funcionamento dos catamaráns. É o momento de dicir aos veciños do Partido Xudicial de Villalba si vai a mellorar as varias infraestructuras viarias, concretamente a 2204 das Pontes a Momán, a 2205 de Xarmade as Pontes. É o momento de dicirlle aos veciños de Sarria si, no ámbito de servicios sociais, como fan con outros concellos, van a materializar un apoio á residencia Nosa Señora do Carmen, como facían antes e depois vostedes, por decisión unilateral e con un recorte claro e evidente en servicios sociais, deixaron de facelo. É o momento de dicirlle aos veciños do Partido Xudicial de Monforte si van a mellorar as infraestructuras viarias tamén. Ben ve cal é a asignatura pendente, que lle recordarei a cantidade orzamentaria que xestionou esta institución dende o ano 2007 en materia de estradas. E as cantidades económicas asustan, señora Pilar, asustan. Así que si me dice que adecentar os accesos ás nosas praias na Mariña Lucense costaban 16 millóns de euros, levan gobernando dende o ano 2007, tiveron en materia de estradas máis de 322 millóns de euros, fíxese vostede se non pudemos ter uns accesos como esa comarca merece. É o momento de dicirlle aos veciños do Partido Xudicial de Becerreá si vai aportar ou apostar pola creación dun museo etnográfico, como lle pediron alí, ou porque non apoia a Feira de Artesanía e Produtos da Zona, que tampouco recibe ningún tipo de axuda desta institución. Bueno, creo que estaban en vías de subsanar, porque depende de outra área. E así podo ir repetindo un longo etcétera sobre as peticións concretas que lle piden os veciños. E agora, o titular, a actuación propagandística e as publireportaxes explicando os veciños nos piden, que usted sempre nos critica cando o Grupo Provincial pon un publireportaxe. Invito a canalice os que puxeron vostedes, que me parece moi ben, que a xente ten que estar informada e os medios de comunicación, dende logo, necesita que se explique de xeito claro. Pero vostede, hasta agora, só pode dicir si é rigurosa co que se fixo hasta o momento, que os orzamentos participativos foron un acto de propaganda. Vostede sabe ben que tivo que salir a defender ao presidente en algunhas ocasións, porque salían fora para documentarse, porque a desinformación era evidente. O señor Veiga dos orzamentos pouco sabe, estará molesto pola próxima iniciativa, entendo, pero de pouca utilidade dixo neste primer turno, por iso non lle contestei. Moitas gracias. Veo que seguiu con atención o proceso de orzamentos participativos. E iso que non quería nin oír falar deles. Bueno, vamos co segundo turno. O señor Veiga, segundo turno, 3 minutos. Bueno, pois, xa que a señora Candia non me contestou, é igual, eu supoño que estará enfadada polo que lle dixen antes de quedes en Mondoñedo, como ela hoxe escribía un artigo nos medios de comunicación dicíndolle ao alcalde de Mondoñedo, váyase, señor alcalde, tamén se apellida González, claro, pero bueno, eso deulle resultado hai anos, agora non creo que lles volva a dar resultado. Eu digolle, quédese en Mondoñedo, na oposición, pero quédese en Mondoñedo, a que ali todos facemos falta, e a oposición tamén fai falta, quédese na oposición Mondoñedo. Non sei que rumba por ali a nave do Vicedo, continúe vostede. Vamos a deixar que rumbe a nave do Vicedo. Que rumbe a nave do Vicedo por ali. Continúe, señor Veiga. Vamos a seguir, moi breve, señora Candia, moi breve. Xa, efectivamente, pois, menuda se armou con isto de ir falar cos colectivos e asociacións, non? Dicen ustedes aquí tamén, claro, bueno, contradícense na propia moción, non? Falan de algo pouco transparente, pero dedicanlle un folio inteiro a falar dos orzamentos participativos, non? E tamén dice que o Grupo Provincial do Partido Popular fixo o seguimento destas reunións. Como ben lle dicía a señora Porto, non sei que modelo seguiron. Creo que é o modelo que sospeitaba tamén a señora Porto. Aquel modelo que utilizaban fai anos, eu acórdome, leo moitos anos militando no Bloque Nacionalista Galego, xa desde os anos 80, desde moi novo, de principios dos 80, finales dos 70, e nos concellos do Partido Popular
sempre mandaban alguén os alcaldes de dereitas e do Partido Popular e apuntaban nunha folla quen iba aos mítines do Bloque Nacionalista Galego. Espero que non fixeran o mismo con isto. Señora Porto, 3. Ben, moitas gracias. Mire, usted, como di o meu compañeiro Martínez, lo borda la lectura de datos, pero mira, danllos mal, señora Candia, os datos que lle deron non son correctos. Aí fixo alusións a algunhas cuestións que interesadamente, seguramente, o Partido Popular lle interese sacar, pero que non foron precisamente os veciños os que o pediron, e moitos menos nos lugares que vostede citou. E digo eu que sí que estuven en todas as reunións, nas que, por certo, non tuven que sair a defender a nadie porque ninguén nos atacou. A xente é máis. Agradeceu moito que fósemos a dar explicacións, a dar a cara e a decir xa nalgún momento o que se podía facer e o que non se podía facer, señora Candia, o que non se podía facer, porque, mire, vostede fala interesadamente, eu voulle a dar 3 datos. As persoas pediron por este orden, primeiro, emprego, competencia da Xunta de Galicia, infraestructuras, aínda estamos esperando transferencias de moitos kilómetros de carreteras nesta provincia, e en terceiro lugar, o desenvolvemento de políticas sociais. Sóalle o servicio de atención no fogar que, como lle dixen antes, Feijóo pechou de decretazo, verdade? Pero aparte de todo eso e de moitas cuestións que lle trasladaron á Diputación e que nós temos o compromiso de contestar unha por unha, e así o imos a facer, señora Candia. Teña a total seguridade de que isto non foi un publireportaxe, nin moito menos, sino que simplemente se tratou de abrir unha canle de comunicación e participación, cousa que a vostedes non lles gusta. Mais alá deso e das cuestións que lle afectan á Diputación, trasladáronnos outras moitas en que atopamos queixas sobre o servicio sanitario, a hemodinámica en Lugo, aínda estamos esperando por ela. As residencias da terceira idade, eu voto en falta a colaboración da Xunta de Galicia para o desenvolvemento da rede de residencias da terceira idade da Deputación de Lugo. Do mesmo xeito que voto en falta a apertura de máis residencias da terceira idade, as da Diputación non teñen por que ser as únicas. Tamén a xente sigue reclamando axudas á dependencia e á violencia de xénero. Eu creo que isto é competencia da Xunta de Galicia, o igual que o emprego. O impulso dos sectores forestal e hortícola foron moi demandados nestas xuntanzas tamén. Por certo, criticaron con creces, ante outras cousas, a Lei de Montes, porque a Lei de Montes limita e dificulta a este país. Mantemento dos partidos xudiciais, outro tema que tamén saía nas reunións. Promoción do Camiño de Santiago, señora Candia, tamén saía nas reunións. Nós imos atender o que nos demandaron a nosos veciños, teña total seguridade. E imosles a contestar a todos e cada un deles, dicíndolles como imos a facer as cousas. A maiores diso, temos outro compromiso que é trasladarlle ás outras administracións que non escoitan aos veciños as propostas que les fixeron, algo que tuvo moi boa acollida entre a veciñanza tamén, porque non teñen ocasión de dirixirse ás outras administracións. E ímosllelo a trasladar. E como vexo que vostedes son sumamente responsables con esta provincia e o que defenden son os intereses provinciais e dos veciños e veciñas, agardo que cando nós lle demos traslado ás outras administracións, vostedes veñan correndo da nosa man a decirlle ao señor Feijóo e ao señor Rajoy que teñen uns compromisos e unhas demandas que nesta provincia os veciños lle fan. E remato xa. De momento fallaron cos presupostos do Estado. De momento fallaron cos presupostos da Xunta, que imos a ver enseguida como van. E de momento fallaron hoxe, aquí, neste pleno, porque non apoiaron o desenvolvemento do Camiño de Santiago e non apoiaron tampouco o sector leiteiro. Nada máis. Moitas gracias. Moi ben. O último turno, un minuto, non nos botemos aquí ahora, Veña. Mire, vostede ten que fallar porque se asesora mal. E vostede ten que fallar porque sigue empeñada en pensar que esta institución é un gabinete de comunicación para levar a gloria ao noso presidente. E non é así. Os presupostos participativos fixéronlle preguntas claras e concretas e peticións claras e concretas para executar na nosa provincia. E esta proposta, pregúntalle se as vai atender ou non, e antes de que se aproben os orzamentos, pídelle que habilite a cantidade económica suficiente. A iso que non sei o que van a votar, porque se empeñaron tantísimo en falar da Xunta do Estado, que, por certo, tamén falla o seu coñecemento sobre os orzamentos do Estado e da Xunta para a nosa provincia. Pero neste caso, ademais, falla
de xeito alarmante. Se aínda non é capaz de coñecer o que fai esta institución ou, o que é máis importante, o que ten pendente de facer, é moi ambicioso que pretenda analizar os orzamentos do Estado e os orzamentos da Xunta de Galicia. Si realmente este mecanismo é para cursar as peticións dos veciños, tendrán que decir no 2015 que van a habilitar a cantidade económica suficiente para facelo. E se non, era o que moito nos tememos que vai a ser, esperamos que non sexa. Un paripé e unha campaña de propaganda, pero os veciños de Lugo non son mansos, sonlle moi intelixentes. Ten que ir rematando. Ten que ir rematando. Bueno, pois vamos a ver que dice o Pleno. Votos a favor da proposta do Partido Popular en relación con este asunto. 11 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra, por tanto, moción rexeitada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 7, moción do Grupo Provincial Popular relativa ás declaracións do vicepresidente da Deputación de Lugo sobre o presunto autor do atentado de Baralla. Por parte do Partido Popular, pois ten 6 minutos máximo. Moi brevemente, non creo que me faigan falta, porque seguramente, como outras iniciativas nas que o Partido Popular fixo un esforzo para votar a favor, aquí ninguén poñerá en dúda que as afirmacións manifestadas polo vicepresidente desta institución nos pasados días, alentando o presunto autor dun atentado terrorista no Concello de Baralla, pois evidentemente ten que ser reprobado. Enténdase por eso que temos que dicirlle que está mal, que debe pedir disculpas, que censuramos esa afirmación e que debe correxilas porque é absolutamente indigno dun representante público. O pasado 6 de outubro do 2014 podía leerse dende a conta de Facebook o apoio a un detido como presunto autor do atentado perpetrado na Casa Consistorial de Baralla, que afortunadamente non tivo daños materiais. Recurríase a un verso de Uxío Novoneira, a forza do noso amor non pode ser inútil, e concluía coa expresión non ha de ser inútil, Raúl, non ha de ser inútil. Así expresaba a solidaridade co único detido e veciño da localidade de Barreiros, Raúl Agulleiro, membro de Resistencia Galega e que, según informaron os medios de comunicación, tiña, ademais, no seu poder un listaxe con outros obxectivos terroristas. O Partido Popular, en todo momento, amosou a súa contundencia e reafirmou que en Galicia non cabe a violencia, sendo necesario condenar todos os actos vandálicos e de terrorismo sen deixar ningún rasquicio a que os cidadáns se salten as reglas de xogo. Este tipo de accións non poden ter cabida en ningunha democracia, onde todos os cidadáns, especialmente os representantes públicos, deben estar unidos na súa condena, en ningún caso disculpando, minimizando, alentando os que acometen estes feitos. Neste primer turno, nada máis. Moi ben, moitas gracias por parte do Bloque Nacionalista Galego. Ben, tería que poñer en riba da mesa para coñecemento do Partido Popular e coñecemento da súa portavoz Elena Candia as declaracións que fixen o día 1 de outubro nesta mesma casa diante de medios de comunicación e que despois foron enviadas por servicio de prensa aos medios de comunicación. Todos os medios de comunicación da provincia de Lugo e de Galicia, todos, sin exclusión, tenen as miñas declaracións. Se pode ir, pois, a arquivos e hemerotecas, donde condenaba calquer tipo de acto violento contra persoas, contra cousas ou contra edificios. Eso está grabado de viva voz. Todos os medios de comunicación o saben. Repetino días despois, interpelado por algún medio de comunicación. Volvínme a reafirmar no dito ese día de condena de calquer tipo de acto violento contra persoas e contra cousas e edificios. Iso repetímolo por activa e por pasiva. E a máis, ese mesmo día pola mañá, Antonio Veiga Outeiro e Mario Outeiro mandaron un telegrama ao Concello de Baralla condenando ese atentado. Ese mesmo día pola mañá, o Bloque Nacionalista Galego fixo unhas declaracións nos mesmos termos. Non me vou a repetir máis.
Afírmome outra vez, hoxe, no mismo que dixen, como non podía ser doutra cousa, nin máis nin menos. E do resto, só lle podo dicir, eu só son responsable do que digo, non do que vostede entenda, señora Candia. Moi ben, moitas gracias por parte do Partido Socialista, señor Martínez. Gracias, señor presidente. Señora presidenta, perdón. O lapsus. Parece ser que hai temas máis importantes co da moción urxente que presentaron outro día que era moi urxente, pero que agora retiraron. Esas son as urxencias do Partido Popular. E, en cambio, traenon unha moción que vou, despois de escuitar a exposición do señor Veiga, a definir de indecente, obscena, ruín, que demostra a calaña do Partido Popular. Porque ustedes condenan a violencia. Cal violencia condenan? Explíqueo, porque usted sabe que non condena todo. Mire, desde un partido que sempre rechazou o terrorismo e rechazou calquer tipo de violencia, como está aí, temos autoridade moral para dicirlle que usted, nesta moción, está actuando indignamente. E escupindo para arriba, probablemente algún día lle caiga para baixo. Porque nós sí que condenamos o terrorismo e calquer tipo de violencia. Ustedes non. Non. E en setembro de 2013 votouse aquí e non a condenan. E repito, mentras non fagan eso, non teñen autoridade aquí moral para traer a nadie. E condenámola en calquer lugar, no País Vasco, aquí, donde se produzca. E eu lamento que hayan presentado unha moción desta baixeza. Co que busca é criminalizar a clase política e os seus enemigos. Ustedes que nunca utilizan o terrorismo para nada, nin políticamente nin nada, levan utilizando desde sempre. A nivel nacional, a nivel do País Vasco, a nivel de aquí. Ustedes dicen unha cousa e fan outra. Me entende? No, se encima estarán contentos. Probablemente estén contentos porque, repito, aquí chegamos polo favor, aquí chegamos polo que chegamos. Decía Santo Tomás que en todo hai un primer motor. Estos polvos e estos lodos veñen dos polvos que ustedes buscaron. Criminalizar a forzas políticas co tema da resistencia galega, que sempre condenamos as forzas políticas que estamos aquí presentes. Sempre. Ustedes non, ustedes buscaban criminalizar outras forzas políticas e utilizar ese elemento como elemento de acoso e derribo a unha forza política que lles preocupaba. E claro, foiselles das maus. Cando se utilizan estas cosas, foiselles das maus. E alguén faría algo para que ocurrira o que ocurriu. E repito, eu creo que aquí xa o propio presidente da Diputación, ese mesmo día mañá, a parte dos telegramas e das declaracións del, dixo que era unha noticia impresentable, que antes de nada estaba cos veciños de Baralla, que son, por certo, os que sufriron un atentado, e non por culpa deles, nin por súas accións, e, desde logo, lamentalo e condenar este tipo de actos en calquer lugar. Esa é a posición da Diputación Provincial. Eu creo que o propio señor Veiga estuvo contundente e, ademais, non se escondeu detrás de outro portavoz. Deu a cara. E acaba de decir o que todos pensamos. Porque, claro, interpretar como interpreta usted o que dice a moción, a forza do noso amor non pode ser inútil e non ha ser inútil, Raúl, non ha de ser inútil, como unha non condena do terrorismo, hai que ter unha imaginación floreciente como a súa, Menuda imaginación. Eu, por moito que lín e por moito que vexo, pois non fala aquí nada de terrorismo. Quizás se o verso fora de José María Pemán, ustedes hubieran estado de acordo. Cometeu o erro de utilizar un verso dun poeta galego que a ustedes non lles gusta nada, salvo para utilizalo tamén cando poden. Mire, nosotros presentamos unha moción aquí que ustedes non condenaron en setembro de 2013. Por eso de que non cabe violencia é mentira. A ustedes hai unha violencia que se lles cabe. Segundo, nosotros pedimos que figurara isto como delito no Código Penal e ustedes rechazárono. Nosotros fixemos unha declaración institucional en contra da violencia que apoyamos todos aquí. E agora veñen con isto. Mire, porque ustedes, ademais, non van por o señor Veiga. Ustedes tiran por elevación. Como non teñen valor para ir directamente por algún responsable político, pois tratan a ver si de rebote, con unha interpretación de Facebook ou desas cousas que xa é indecente, repito, desde o meu punto de vista, traelas aquí,
a ver si cazan outra pieza. Desde logo, repito, como sigan con esta música, eu creo que isto non vai a ningún lado. Sigan así, que xa os feitos lle están dando a razón. Segundo turno, non? 3 minutos máximo. Mire, señor Martínez, eu dixenlle en moitas ocasións que non por gritar ten máis razón, que leccións de decencia vostede non nos vai a dar ningunha, a que lle fala desde logo nin a primeira. O que é absolutamente inadmisible é que na mesma mañá de producirse un atentado terrorista dun alcance moi importante se lle dedique estas frases ao presunto autor. E un representante público, por máis que vostedes queiran transversar a nosa proposta, non debe permitírselle. E así de contundente yo digo, non debe de permitirse, porque con Resistencia Galega non se actuou sempre igual. E vostede, como a sempre, falando antes de documentarse, sabe perfectamente que o partido político que vostedes empregan para poder gobernar esta institución non condenou a Resistencia Galega como grupo terrorista. E que se manifestou públicamente aquí e manifestouse públicamente no Parlamento Galego, xunto con AGE. E non vou a por veiga esa afirmación tan vulgar e tan agresiva dialécticamente que emprega vostede, que en vez de vir a un pleno a defender unha proposta parece que ven a pelearse a un ruedo, porque tal a súa agresividade e incomodidade consigo mesma que provoca repulsa. Nós estamos nunha institución pública e esta afirmación non debemos de permitila. Que vostedes traguen o sapo porque necesitan o apoio do BNG nesta institución, díganllo á cidadanía, pero díganllo ca mesma contundencia e dureza que dice vostede outras cousas. Explíquello así, con un pouquiño máis de educación, se cabe, que non será fácil superalo. Pero non lle vou por un compañeiro. Ademais, creo que nesta institución, en moitas ocasións, lle teño demostrado o meu total respeto e hasta se cadra aprecio, moito máis que a vostede, eso sin dúbida. Agora, esa afirmación debe de correxila. E esas incursións en Facebook non debe de poñelas un representante público que seña vicepresidente desta institución. Fixo moito fincapé en poñer en valor as declaracións que fixo a posteriori, pero botei en falta, señor Veiga, unha explicación dicindo por que escribeu iso. Que buscaba, porque sabía que ese era o significado que lle estaba dando, e non lle dá solo o Partido Popular. O significado e a interpretación que lle estamos dando nesta proposta non é o significado que lle está dando o Partido Popular. Moita xente, comentarios en redes sociales, incluso nos propios medios de comunicación, quedaron sorprendidos desa súa intervención no seu Facebook ese día. É un representante público, vostede sabe no ben cando lle demandan os que son adversarios políticos, ten que ir rematando. Non só ten que selo, tamén ten que parecelo. E vostede, con estas afirmacións en Facebook dese día pola mañá, sen dúbida, non pareceu que condenara o terrorismo. Esta iniciativa o que lle dice é que reprobamos esa actitud, que a censuramos e que é incorrecta. Non lle dice nada máis. Moitas gracias. Segundo turno, 3 minutos. Antón Veiga. Sí, efectivamente, a señora Candia non entendeu o que dixen ao principio da miña intervención. Vou ter que repetilo outra vez. Vou ter que dicir que a miña postura tena todos os medios de comunicación, desde os medios públicos galegos, que foron os primeiros que recolleron in situ aquí na porta da Diputación esas grabacións, e que supoño que serían difundidas, senón, para iso están os arquivos e as hemerotecas. Pero repetirei outra vez, por si non lle quedou claro o que dixen ese día, os telegramas que mandamos ao Concello de Baralla xa á primeira hora, condeando ese atentado, e decimos e seguimos dicindo que condeamos calquer tipo de atentado, calquer tipo de acto violento contra persoas ou contra cousas e edificios. Xa digo, máis claro non lle poida ser. E volvolle
a repetir, que tampouco creo que o entendera. E dixenllo con todo o cariño do mundo, aínda que me dan moita pena, señores diputados do Partido Popular. Vostedes danme moita pena. E dígolles que eu só son responsable do que digo, non do que vostede entenda. En a primeira intervención, repítolla, condenamos todo tipo de acto violento contra persoas e contra cousas e edificios. Na política non ten cabida, nin en calquer aspecto da vida, a violencia. Por parte do Partido Socialista, 3 minutos, último turno, se desexa facer uso dele. Moi brevemente, vamos a ver. Eu, dos líderes da regeneración democrática deste país, non esperaba menos. Eso de que un representante público non se debe de consentir este tipo de actuacións, eu creo que debía de mirar para a súa dereita a ver se outras si se poden consentir. Porque esa doble vara de medir e a listeza e a rapidez que andan nestos e no lentos que están en condenar outras cousas, pois a min chamaba a atención. Eu non sei que ten que facer o señor Veiga para que isto lle aclaren. Flagelarse ou salir de rodillas. Acáballe de decir que condenan o terrorismo. E usted é incapaz de entender que é así. Cando dice, non parece que condenar o terrorismo. Ese é o seu problema. Que nin usted está convencido de que o fai. Fai unha interpretación como fai de outras cousas por aí. Usted móvese neso, no insulto, na descalificación. A usted, pois súa abuela, que sería a reina do mambo, pois faltaríalle e ora pensa que é así. Claro, é que é así. Usted pensa que aquí a mellor do que hai. Hombre, silencio, por favor. Non se me ofenda con tonterías que usted enténdeme correctamente. Se o quere entender, e se non o quere entender, flagélese tamén, o que lle pido outro señor Fagoste. Mire, a min que me chama usted vulgar, agresivo, máis que me insultou o señor Pensado, non vai facer usted porque non ten tanta capacidade de insulto. O sea, hasta neso non lle chega. Pero mire, repito, o señor Veiga pediu perdón, pediu disculpas. Usted, xa sabemos que é complicado pedirlle a usted que sea humilde, porque usted é a mellor que hai aquí. A máis lista, a máis preparada, a máis colocada. Despois non ten puñetera idea de nada, mezcla churras con merinos, nunha moción dice unha cousa, na seguinte dice o contrario, e queda tan tranquila. Pero se iso é o que busca, fago. Mire, aquí, nesta institución, todos e cada un dos diputados que hai aquí, condenamos todo tipo de violencia e de terrorismo, antes, ahora e despois. Se lle molesta eso, mire po seu lado. Nada máis e moitas gracias. Último turno para o Partido Popular, 1 minuto. Decía vostede, señor Veiga, noutro debate, que a veces non é cuestión de política, que é cuestión de conciencia. Collo as súas palabras e digo, se vostede, cando escribeu o día seguinte dun atentado, que a forza do noso amor non pode ser inútil, e non ha de ser inútil, Raúl, se isto non é reprobable, alá vostede, a súa conciencia e a de quen preside esta institución. Moi ben, pois... Ben. Vamos a proceder á votación. Deixen eso para outro día. Veña, fáganme caso, deixen eso para outro día. Quedando clara e palmaria a vontade expresada polos 3 grupos de rexeitar calquer tipo de acto violento, cousa distinta é a votación que se vai a producir aquí agora. Votos a favor da proposta do Partido Popular en relación con o asunto que estuveron debatindo. 11 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra, por tanto, moción rexeitada. Siguiente asunto do día, señor secretario. Conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de setembro de 2014. Asunto número 9, non hai comunicacións da presidencia. Asunto número 10, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. 2 preguntas do Grupo Provincial Popular. Hai 2 preguntas, unha en relación ca carretera provincial 5903 e outra en relación con coa posta en valor do patrimonio da Diputación, non? Son as 2. Esta última que se registrou onte. Agora que aproveitamos para falar de última hora, non hai maneira. Por iso non se pode presumir tanto
de un momento que se registran as cuestións. Que quero dicir con isto? Que esta última requiere un informe técnico. Entenderá usted perfectamente que sea así, non? Por tanto, recabaremos ese informe técnico sobre a posta en valor do patrimonio da Diputación e no próximo pleno daremos cumplida a contestación, que sempre temos ademais a gala facelo. Creo que estamos nun nivel de contestación de preguntas casi rozando a perfección. Casi en tempo, comparado con outras administracións que non contestan ou tardan en contestar. Nós facemos gala deso. Pero hai outra pregunta que si podemos contestala. Si que hai outra pregunta que podemos contestala. E non se refiere á moción do último pleno donde era urgentísima, recordarán vostedes en relación a aquela carretera provincial situada en Palas, era urgente, non, urgente lo siguiente, como se dice, señor Pensado, manteña as formas. Era urgente, non, como se dice, señor Pensado, tranquilícese. Digo eu que non era urgente, era, como se dice ahora, lo siguiente. Parece ser, por favor, señor Pensado, manteña a compostura, que xa ten anos e experiencia nesta Diputación para saber como se ten que comportar un. Por tanto, salvando aquela cuestión que xa quedou polo propio Partido Popular, non debía ser tan urgente porque renunciou a ela, vamos a contestar esta pregunta tamén relacionada con outra carretera provincial. E para iso poderá formular vostede a pregunta e lle contestará o señor Martínez. Formular a pregunta. Tena por escrito no seu poder, co cual, se te quere dar contestación... Pode contestar, señor Martínez. Gustaría máis que ler o anunciado porque non a teño aquí, pero voulle contestar de memoria, porque eu conozco as carreteras e non só vou posar no brao. Si male a pregunta final, porque máis ou menos, me imagino que despois de pleno decir, pois... Non a teño, de verdade, se me pasa, ou se me lee a pregunta xa está. Todo o turno de... Non leo eu, non se preocupe. Non quero leo eu, que non teño problema ningún. Prevé a Diputación Provincial de Lugo actuar nos restantes tramos da estrada CP 5903 que necesitan dunha reparación urxente e a que circunstancias motivou o organismo provincial ao intervir neste tramo intermedio cando incluso presentaba un mellor estado o resto da estrada? Esa é a pregunta. Sí. A segundo turno? Xa está. Pois non hai máis contestación. E non habendo máis tratar, se levanta a sesión. Moi boas tardes a todos.